a emigración galega en esta ocasión. Outras veces foi os niños, as embarcacións tradicionais, a indumentaria tradicional galega, as fotografías antiguas, a Miñón, a Nicolasa, que recordamos nas jornadas. En esta ocasión dedicámonos á migración galega porque levamos a cabo, a fin, un bello proxecto, un desexo da asociación desde facía moito tempo. Publicar, editar de novo, porque se está publicado desde fai máis de 30 anos, este libro de poesía de Domingos Sendón, un emigrante de outros na Argentina, un impulsor das homenaxes a Añón, das publicacións da poesía de Añón. É o mesmo escritor. Queríamos publicar este libro que nos cedeu moi amablemente a súa filla. Xa era o noso desexo facelo ano pasado, pero problemas de edición non lo retrasaron hasta este ano. Por fin lo temos nas mans. Presentaremos o libro o próximo sábado. No acto estará precisamente a filla do poeta. Eso vai ser na Casa de Cultura. E agora mesmo vos dou un programa dos actos a todos os que están. En torno a este acto central, a presentación deste libro, organizamos estas jornadas. A emigración galega. O primeiro ponente delas é Ramón Blanco, que me acompaña con este. Ramón Blanco é profesor de lingua e literatura galega en este momento no Liceo do Mar de Noia. Nos próximos meses vai ser en Muros. Ademais de profesor de lingua e literatura, é escritor, é poeta, se ten varios libros de poesía publicados, un premio de Añón gañado, nun dos primeiros certámenes. Tamén é autor de libros importantes para os que se nos paralizan. Me estuvo a referir á biografía do poeta Añón, que escribiu con ocasión do bicentenario do nacemento do noso insigne poeta. No 2012, que organizamos aquí o bicentenario, para aquela ocasión non publicou, foi a editorial Galaxia, que editou aquel libro que ele escribiu sobre Francisco Añón. En sentido, podo afirmar, sin medo a exagerar, que é Ramón Blanco o que máis coñece no mundo de Francisco Añón. Prova desses coñecementos vai ser esta charla que vos vai dar de Añón, que en esta ocasión vai contar sobre o seu itinerario por Europa, vean? Sin nada máis discurso. Vou estar así vou cambio de texto máis todo, así de paso volvendo as órdenes do xente. Ben, antes de nada, quería, supoño que xa todo o mundo sabe que esta estatua que hai na do Concello, que é o emblema máis visible do noso poeta aquí en Montes. É unha foto xa antiga, está trocada por o logotipo de Terra de Ontes. Poden ver que aquí está a placa do ano 68 que se colocou, non? Entón, é unha foto branco e negro, está un pouco tamén retocada para o que é o PowerPoint. O título da ponencia, como ven, pois é Añón, paradigma de migración galega, porque unha que é o autor do que máis sei, probablemente, e outra que me parecía que non quero pecar de pedante, pero estou xusto lendo este libro, que casualmente se chama Os emigrados, de Sebald, e aquí ele fai a biografía de catro alemáns xudeus que ele coñeceu, algún familiar dele incluso. Entón fai unha especie de ensaio biográfico sobre a vida desta xente, e o resumo que extrae de cada lectura que se fai das súas vidas é que son historias de exilio de xente expatriada, xente que está fora da súa patria. E Añón non creo que sexa forzado pois tratado desta maneira, como unha persoa que ten na súa alma pois o estigma de emigrante, neste caso un emigrante case sempre intrapeninsular en España, tamén en Portugal,
non só, como veremos, aunque non está moi documentada esta etapa, como sabes, pero bueno, intentarei falar un pouco disto, senón tamén, pois, na súa proxección que ten, sobre todo en América, como imos ver ao final, no último día deste congreso, cando presentemos o libro de Otros Esquerdo, que, como saben, pois é un autor, como vimos entón, que toda a súa vida parte dela dedicou a facer homenaxes ao seu vecino exterior, non? Ben, vou empezar a falar das enciclopedistas e irei facendo entón un recorrido vital pola vida de Añón, moi breve, pero que sempre extraendo a parte que me interese, como dixen antes, igual que fixo Xelo, pero modestamente o farei, claro, porque non teña a súa calidade artística, pois sobre a súa situación, sobre todo de migrante, pero tamén de exiliado ou expatriado, non? Aquí teñen na imaxe dúas figuras que están ao lado do busto, que quería reparar nelas, porque ao final de todo vou intentar retomarlas. No momento en que se fixo, morreu hai uns anos o escultor, que era Andrés Barbazán. Andrés Barbazán contounos, cando fixemos unha pequena homenaxe aquí no 50 año da estatua, que esta estatua foi erixida no ano 66, cando foi a Pedro Negras, e ele dicía nas presencias, pensaba que éramos pais de Añón. Eu deixo aí, fíxense na imaxe da muller, que está como fiando nunha roca, é un home que está como pensativo, tal vez falando dunha lareira, e despois, se me dá tempo, retomarei. Ben, empezo con esta imaxe tamén, este chamo de Casa de Añón entre aspas, porque realmente a Casa de Añón, como veremos tamén despois ao final, se me dá tempo, non é exactamente esta, como saben. Esta é unha foto moi famosa, moi pouco nítida, pero unha pena, que o que conta, pois é o que se venera, é o día de colocación da placa que lle fixaron no ano 35, na casa natal do poeta. Aquí estaría a bandeira, detrás dela está a placa que despois descorrerían. Hai un problema, como saben, bueno, está aquí a placa que se ve, non sei se se verán, esta é a placa que está onde descorrida. Hai un moleón de xente, aquí hai unha banda de música, ali hai un camión cun cartel que pon o poeta Añón, que non se aprecia na imaxe. Bueno, o Xoa Mariño fixo un artigo en Terra de Oute sobre esta imaxe. Foi unha placa que usou precisamente o Domingos Sendón, o autor do... Falaremos moito deste día, porque en parte con eso tamén parte alrededor desta figura. Pois Domingos Sendón, sendo moi noviño, trouxo esta primeira placa desde Argentina, e por iso quería empezar con isto, porque é tamén a homenaxe aos emigrantes a Añón. Hai un artigo de José Novo y García, a finais do século XIX, en Cuba, na Habana, onde ele dicía que Añón era o poeta que mellor entendían os emigrantes galegos, non? E por iso tamén nos parece que é a figura a destacar neste congreso. Non só por ser de Outes. Pois na imaxe, claro, pasaron 10 anos desde que traen a placa. Ele trae a placa no 95, fixera ser no 94, e non se pudo colocar ata esta data, non? Supoño que se dá conta que na Primeira República. Ben, isto simplemente para unha pequena introducción a Añón como unha figura moi apreciada por os inmigrantes, en particular de Outes, lóxicamente, como iremos vendo. Ben, aquí teño unha imaxe tamén dos anos, esta imaxe, non está trocada, está superposta, pois alguén non coñece, non ten en mente a imaxe de Añón, de Fresco Añón. Este é o retrato dele, o único retrato da súa madurez, diríamos, só hai dúas imaxes fiéis que pertencen á súa imaxe, ao seu aspecto, perdón. E debaixo puxenlles unha lámina, que é unha lámina doble, que chamase La Despedida, se non me equivoco, e foi feita no ano 1969, na Coruña, por un retratista moi famoso, un retratista que incluso facía traballos para a familia real, que era Ricardo Balaca. Ricardo Balaca é fillo tamén a súa vez do outro pintor, que era José Balaca, e irmán do outro pintor, que era Eduardo Balaca. Este retrato, este debuxo, estes bocetos, pois recollen moi ben o que é a emigración, nesta época, no 19. Neste caso, seguramente un emigrante que vai a América, pero tamén podría ser perfectamente, como saben, un emigrante a Castela, a Sega. Aí teñen a despedida dos mozos, e aquí, na segunda parte do díptico, pois estaría xa a moza só, desconsolada, e eu sobrepuxenlles a imaxe de Añón, esa imaxe triste, taciturna, que é que aparecerá na súa necrolóxica cando ele morra, en Madrid, anos despois, non? Porque o cadro tamén é de... Bueno, o grabado tamén é de Ricardo Balaca, por iso sobrepuxeno un sobre o outro. Ricardo Balaca é o autor da única imaxe que decimos de Añón, que a súa vez, por certo, Ricardo Balaca tamén é un emigrante forzado pola vida de seu pai, que seu pai, José Balaca, foi un exiliado, tivo que estar tamén incluso en Londres, en París, que era o camiño habitual dos exiliados
XIX, por motivos políticos, xente liberal ou progresista na época, que tamén é un pouco que lle pasou, como saben, a Añón, en algún momento. Ben, vamos a empezar entón co un pouquinho en antecedente. Puñoles aí a primeira data importante na vida de Añón, que é o ano 45, cando ele compón ese famoso poema Recordos da Infancia. Ese é un original que se custodia na Fundación Penzón de Vigo, que aí é como empeza, poesía gallega, Recordos da Infancia, Éulora, sobre la rosca das flores, sentado a orillas del niño, un pastor dos pastores contaba sus amores y sus amores de niño, sus amores y sus recuerdos de niño. Entón, despois empeza, ainda me acordo, para se fora 11, xa saben que está moi falado isto, que é un poema que empeza de unha forma diglósica, porque hai unha voz poética que nos pon, como é o narrador, que nos conta o que estamos presenciando, ese marco bucólico da época, que nos di que hai uns pastores que están ao lado do niño, evocando, está en castellano, e de repente os pastores se empezan a falar en galego, Pero bueno, é un poema en galego, no ano 45, cando ninguén case escribía nada en galego. Ademais foi publicado pouco despois, De feito, aquí teño unha revista, que era de Rebo Mostelano, este número 2, era unha revista na que dirixía Antonio de Mosquera, de Santiago, cuso redactor xefe era Antonio Faraldo, e bueno, ven que son nomes bastante familiares, para a xente que coñece un pouquinho a historia do 19 de Galicia, a respecto en relación a provincialistas, De feito, aquí está o conhecen a estatua das mártires do Monumento Martires de Carrara, que é un pouquinho epílogo, o triste epílogo a este movimento pseudo-nacionalista que houve en Galicia no 19, Hai unha imaxe da época de Santiago, porque, bueno, Carrara está en primeiro plano, pero tamén está un pouco atrás San Martiño Pinario, que era onde tiñan lugar certos ambientes intelectuais, a pesar de ser un mosteiro, e tamén foi o lugar onde, digo a pesar de ser mosteiro, ambientes intelectuais da época, quero dicir que eran lugares onde había salóns, onde había tertulias, como por exemplo a Academia Literaria de Santiago, que tiña aí a súa sede, en ela estaba Añón e outros contertulios, como por exemplo Antonio Faraldo, como se chama Rúa Figueroa, ou Romero Ortiz, que foron políticos importantes, sobre todo este último, que chegou incluso a ministro, como saben. E, bueno, todos eles tiveron unha vida moi similar a Añón nos primeiros anos, en canto a tenen que expatriarse ou exiliarse por motivos políticos a raíz destes sucesos que estamos falando, Pois no mosteiro de San Martiño Pinario tamén é onde empeza o principio da fin deste movimento, como saben, cando as tropas de Solís son asediadas, Ben, toda esta introducción está ben, que é estudiante, pero realmente me interesaba era destacar, vendo ao principio da lámina, o feito de Añón ser un poeta, primeiro pioneiro en lingua galega, despois, como vimos ver tamén, se da esa ocasión, un poeta que foi reivindicado como autoridade lingüística no seu momento, non só literaria, porque se ven este poema realmente unha autoridade lingüística evidente, seguramente froito de ser un poeta galego falante na orixe, na súa orixe máis ou menos campesiña, cousa que ningún dos outros componentes das academias artísticas da Universidade de Santiago, pero de Santiago Base, pois non tiñan esta orixe campesina, ou rural. Entón, iso notase tamén na súa obra. Outro elemento importante é o feito, lógicamente, de ser un precursor, que está máis que reconhecido por iso. Eu tamén me gusta dicir que é un pioneiro de normalización lingüística. Seguramente tamén porque ele era un autor trilingüe, como saben, ten obra en galego, en portugués e en castelán, as súas viaxes, o seu coñecemento idiomático, como iremos vendo, fan dele un autor bastante peculiar, bastante fora do común. Seguramente ese coñecemento lingüístico fai dele un autor con menos presuizos lingüísticos que podían ter outros contemporáneos seus. Ben, a partir deste momento é cando empeza a vida máis aventureira ou máis viaxeira de Francisco Añón. Temos no ano 46 en Lisboa, non vou entrar no tema porque está xa moi falado, moi escrito, se foi un exilio ou se foi realmente por motivos emigratorios, non? Eu creo que máis ben se tivera que decantarme por unha das opcións, decanto máis por a segunda, porque nesa cidade, en Lisboa, vivía un primo del, un curmán, que era Diego Campos e Añón. Esta carta xa dirixida desde Madrid, no ano 60, Añón anos despois, non? Añón estivo en Lisboa en dúas ocasións. Unha no 46, máis ou menos ata o 50,
e outra por volta do ano 66, máis ou menos. Hai documentado neses anos estaría de non en Lisboa. E aí, claro, tiña un primo que tiña unha librería no propio sobre, se non me equivoco, pon, aquí vese malamente, loxa de libros e estampas, é dicir, unha tenda na que vendían libros caros ou así, ou postais. Está na Rúa Nova do Carmo, que é unha rúa que ainda hoxe en día existe na zona bella de Lisboa. Teñen aí unha imaxe que poden recoñecer, como por exemplo esta que está por rato en riba dela, que é o que se chama hoxe en día Praza do Comercio, daquela chamaban de Terreiro do Paso, porque é onde estaba o paso real, é dicir, está aquí está por este do rei Enrique Xosé I, se non me equivoco, que é o rei este que había na época do terremoto de Lisboa, que, bueno, foi o rei que delegou o poder no Marqués de Pombal, que reconstruiu a cidade despois do terremoto que nos sabemos. E abaixo das imaxes, como mellor non identifican tanto, porque este é o Teatro de San Carlos, un teatro que existe de ópera, o Xunía de Lisboa, pero claro, este é o aspecto que tiña na época da Ñón. Digo só porque eu tiña esta imaxe. Este é o café Aurea Peninsular, non é imaxe xa do século XX, non é do século XIX, evidentemente, porque non a conseguimos. Hai unha carta, como lles digo, que envía a Diego Campos Añón, o seu primo que estaba en Lisboa, o que conviviu varios anos, por tanto. En esa carta, anos despois da estadía de Añón en Portugal, cando xa Añón está en Madrid, ele evoca dous sitios, non? Primeiro evoca o Teatro Real de San Carlos, porque hai un barítono que é Manuel Cresci, ou Cresci, non sei como se pronunciaría, que é sevillano, pero ten orixe italiana, que era moi apreciado na época. Eu estive investigando un poquinho este tema, porque teño feito un artigo, é un autor que eu non coñecía prácticamente máis que por Añón, e descubrí que é un autor de zarzuela moi prestixioso na época, que tiña moita sona, tanto en España como en Portugal. Entón, Añón o que fai é que na carta que envía a seu primo pois unha especie de poemas e de circunstancias onde saúda a este barítono. Non sei se o coñecía personalmente, non cheguei a saberlo. Entón, dille que, por favor, lle faga chegar ao Teatro Real ese poema, creo que é un son Atavilla, se non me equivoco, o día que, a Tabas Reais, que estaba o poema, o día que vai ele cantar en Lisboa, pois manda esa carta. E, a vez, pois dalle saúdos para o dono deste café, que era un tal Manuel González, ou González, que é o dono do Café Aurea Peninsular. O Café Aurea Peninsular estivo aberto moitos anos, na rúa que se chama actualmente do Arco da Bandeira. Era un dos cafés que visitaba precisamente Fernando Pessoa, non? É curioso, anos despois. Fernando Pessoa, que por certo ten tamén antepasados aquí en Outes, concretamente en Cando, como saben, tamén emigrantes, non? Neste caso era un militar que emigrou ás Azores e acabou pois sendo o bisavó materno de Fernando Pessoa, que nacera aí en Cando. Ben, despois de Portugal, estivo aí uns anos, por certo, nesta etapa portuguesa, é cando ele empeza lóxicamente a contar con portugués, entón aí vai perder os suizos, idiomáticos, que podían ter os seus compañeros, vai ser onde tamén ele colabore en algún periódico, con algún poema, e deixou en total 7 poemas en portugués. 7 poemas en portugués. Sin publicar, só un deles publicou máis tarde nun periódico, pero claro, seguramente hai cousas que non se coñecen porque era un autor que non se caracterizaba precisamente por ser cuidadoso coa súa obra, co arquivo da súa obra. Ben, despois de Portugal, hai uns anos bastante misteriosos, que son o período que vai do ano 50 ao 53, no que sí que, como dicía Xoán Moriño, xa temos unha especie de emigrante ou un mallán turista por Europa, na que ele acompaña a un tal Lord Shalford, ou Shalford, con T ao final, non se sabe moi ben, do cal non pude saber nada, só sei que hai unha casa nobiliaria en Inglaterra que se chama Casa de Shalford, pero non sei ben quen é, non pude saber nada. Aí puxense unha imaxe dos anos 50, dúas imaxes, do ano 50, unha é o Boulevard de Saint-Denis, en París, e o outro é o Templo de Saturno no Foro Romano, non en Roma. Dúas cidades que imagino que visitaría, porque na obra de Añón ele dá constancia de que visitou Italia e Francia. Supoñemos que é esa verdade, pero realmente non hai ninguna constancia documental destas viaxes. O que sí é unha pista interesante é esta fotografía,
porque é unha fotografía de, supostamente, año na mocidade. Xa falei tamén moito disto, algúns de vostedes xa nos poderían falar deste tema. Año na mocidade, claro, non é tan moza mellor, non, nesta foto. Ele aparentaba mellor menos anos que tiña, porque isto foi un equívoco que probablemente creou Álvarez Vázquez cando publicou o teu libro cando coordinou a publicación do libro este da Gaña Galega no 66, no libro das letras, que di que, póngase literalmente, año na súa mocidade, non? Pero claro, esta foto realmente publicárase inicialmente no ano 1924 na revista da Vida Gallega, porque foi unha foto que supostamente cederon os familiares de Añón que tiñan o pazo de Añón, non? Pero bueno, hai que pensar seguramente que é unha foto real do poeta, a única imaxe fiel sin ser, non, realizada por un grabado, como víamos antes, que é a imaxe máis icónica dele, que esta é a foto seguramente máis real, non, probablemente, a imaxe, perdón, máis real. Pero claro, é unha imaxe na que é máis novo, ven que non ten bigote, non? A roupa que ten, bueno, pois sitúanos seguramente nestes anos. Entón eu penso que esta foto tal vez se faría ou ben nas viaxes que ele fixo por Europa, porque a fotografía nestes anos está ainda en Buenos, non? Como saben, a fotografía empeza a popularizarse unha década antes ou así. E claro, era moi caro, moi costoso. Ou ben, puido ser feita xa antes en Lisboa, tal vez, non? É unha cidade importante. Tamén puido ser feita, como veremos despois, en Sevilla ou incluso en Madrid, non? Pero bueno, esta foto se faría nesta época, non? Entón, mocidade sí, pero xa Añón ten máis de 38 anos, non? E o Fernando XII ten 38 anos aproximadamente nesta foto, ou 35 para adiante, non? Se nos poñemos en Lisboa. A cuestión é que a primeira foto probablemente é un escritor en galego, non? É curioso. É o autor máis cosmopolita que temos tamén, seguramente no 19, como veremos despois. A seguinte estadía de Añón, que sí que está documentada, é no ano 53 en Sevilla. En Sevilla hai un periódico que se chama El Porvenir, diario político de Sevilla. En ese periódico aparecen durante uns meses varios anuncios nos que se oferta o profesor Añón, Francisco Añón Paz, como profesor de italiano, de francés e tamén de historia, non? E incluso debe estar moi desesperado, debe ter pouco alumnado, porque en un momento determinado incluso oferta subarrendar un cuarto na súa pensión, non? Para a xente que quería tamén incluso pasar por ali a dormir. En Sevilla, tamén é unha cidade importante na época, non? Xa o era antes, como saben, que tenían as imaxes deses anos. Estes son calotipos, bueno, estes son calotipos, que non tenían fotográfica tamén as máis primitivas. Creo que fixo un francés que era o Conde Vigier, e este non me acordo que non fixo. Este é a Praza de Toros de Sevilla, este é a Torre de Toros, este é, se me equivoco, a Porta da Carne, non? E arriba, bueno, ven que pose un aguador de Sevilla de Velázquez, que é un cadro moi antigo, do ano 1620, se non me equivoco, no que, bueno, pois, poño aí como unha especie de reminiscencia, pensando que non é nada novo isto da migración dos galegos a Sevilla, non? Porque xa nos séculos que chamamos séculos escuros en literatura, ou séculos de ouro na literatura española, é dicir, os séculos que van do 16 ao 18, máis ou menos, 17 ao 18, era moi habitual que os galegos fosen emigrados a lugares como Sevilla, Lisboa, Porto, non Coimbra, evidentemente, Lisboa, Sevilla e Madrid, lógicamente, non? Eu pregunteime sempre se este augador que vendía agua polas ruas de Sevilla no século XVII de Velázquez non sería un galego, non? Probablemente, podería ser sido un galego. Saben que hai unha serie de... hai unha cheísima de literatura desta época de que se dá a imaxe do galego como a persoa máis desexable, Paleta, Ruín, etc. Que, por certo, neste libro, tamén estive repasando estes días, de Alonso Montero fala moito disso. Eu estaba neste libro para ver esta imaxe dos galegos, como nos ven en outros lugares, non? Sobre todo de España, pero tamén de Portugal e outras nacións europeas. Pois falase moito incluso da emigración galega, non? Isto é moi interesante para ver, ter así pequenas pinceladas de como nos vían, de como vían os galegos e as galegas nesta época, non? Porque as galegas non tiñan moito peor, claro, se o galego era ladrón ou desconfiado, non sei que, a galega ainda por riba, pois, pouco higiénica, etc, non? Moito peor ainda. Bueno, pois, Añón, cando está en Sevilla,
Ele acertase como... Claro, non sei que motivo levou a Sevilla, salvo que iso, que fose unha cidade na época importante, non teño ni idea por que acabou en Sevilla, non? Tampouco sei se este contrato que ele tiña con Lord Shalford en que quedou, non? É dicir, por que ele acaba, se realmente este é certo, non? Por que ele acaba de repente en Sevilla? A cuestión é que Lord Shalford, eu sospeito que puido coñecer a Añón en Lisboa, porque Añón tamén foi profesor de francés no liceo de, non me vou dicir isto antes, no liceo parisiense de Lisboa, tamén foi profesor de francés. Ele en Lisboa tivo un círculo bastante importante, non? A nivel intelectual. Había un xornalista tamén español que era Luis Rivera, que facía unha revista que se chamaba Revista Peninsular, se non me equivoco, que era unha revista máis ou menos federalista. E, bueno, Añón, como saben, pois era, sobre todo no final da súa vida, tivo bastante querencia, non? Por as ideas políticas republicanas e tamén federalistas, en parte. Entón, seguramente hai ese vínculo tamén a través de Luis Rivera, e o propio Primo Diego Campos estaría relacionado con xente de intelectualidade de Lisboa, como Ribeiro que era na época, non? Que era unha librería. Nesa época imaginamos que era un lugar bastante frecuentado por ese tipo de artistas ou escritores ou políticos. Ben, e aquí en Lisboa tamén quería comentarles que era moi habitual tamén a emigración galega, non? De feito, o que dixen antes de Pessoa, pero non só, tamén a familia esta da que provén Pessoa, de Cando, precisamente está emparentada cos donos do pazo que chamamos en día Pazo do Tambre, que é o Pazo de Xilo, que se considera que é un exemplo tamén de vivenda ostentosa, feita por unha familia que fixo riqueza en Portugal, non? E hai outros casos máis na contorna coñecidos, non? Era moi habitual tamén a emigración galega a Lisboa, e sobre todo está bastante documentado xente da nosa zona, non? De Outes, Noia, Muros, etc. Ben, vou a continuar. Entón, Sevilla, deixamos aquí esta etapa, quero que reteñan isto, non? É dicir, as etapas máis importantes da súa vida como emigrante son Lisboa, Sevilla e Madrid, como veremos. E aí abaixo, quero comentar simplemente que está un retrato a plumiña de un novísimo Benito Niceto, que era o intelectual tamén que nestes anos estaba en Sevilla. Non sei se coñeceu aí a Añón a Niceto nestes anos, pero coincidiron na mesma cidade nestes anos. Niceto era funcionario de prisións, como saben, e ele, naquela altura, estaba na cidade de Sevilla tamén. Agora vamos a entrar en Madrid, xa que é a etapa máis fecunda, lógicamente, é a etapa de esplendor de Añón, a etapa na que máis deixou escrito. Tamén é a etapa na que tal vez peor vive, non? A nivel económico. Aquí hai unha imaxe, esta é unha imaxe relativamente recente, de 30 anos ou así, na que Sino, o dibuixante, porque crea outra imaxe pouco coñecida de Añón, pero é unha imaxe xa ficticia, non? Imaginada, non é unha imaxe contemporánea, non? Evidentemente. E aí, bueno, vese un fragmento do que ele imagina o cuarto do bohemio Añón en Madrid, non? Claro, é unha imaxe que tamén lle pesou moito a Añón como... Quero dicir, se ti dis que Añón era un bohemio, que era non sei que era pobre, que tal, ao final, todo iso, non sei como se dice, oculta, non? A súa obra, non? Porque realmente quedamos na anécdota biográfica. E sí, seguramente se entende en parte a súa obra a raíz disto, pero creo que ten un valor cando menos lingüístico, senón literario, eu ten en documentos importante, pois ten que ter en conta, non? Nesta época estaba en Madrid tamén, máis ou menos andaba entre Madrid e outros lugares, como saben, polo seu destino de funcionario tamén, Morguía, tamén que tiene Rosalía, tamén saben que casaron en Madrid, ademais, non? Esta é a foto esta famosa na Matanza, que recortei para focalizarme neles, non? O sea, que non encontrei ninguna foto que saian os dous xuntos posando como parella, pois en esta na que están cos fillos e recortei os fillos. E aquí está o Paseo do Prado, tamén unha imaxe do ano 50, se non me equivoco, 56, non recordo, disculpen, non recordo o ano, pero é nesa época, non? Xuro de 19, que era un paseo que Añón frecuentaba. De feito, en algún momento, en algún escrito dele, cítase que visitaba moito este paseo, o Prado, o Silla tamén o Retiro, toda esta zona que está alrededor dos museos de Madrid, que era moi frecuentada pola burguesía da época, intelectuais, artistas, etc. Tanto é así que, bueno, aí, incluso no Salón do Prado, se pegou un tiro na cabeza un dos que imos ver agora, que, se non me equivoco, só tiño por aquí, non, está máis allante, pero, bueno, podo anticipar que é este Besteiro Torres. Torres
ese incluso se pegou un tiro suicidouse no propio Salón do Prado, daquela era onde recibía o Museo do Prado. Neste ano, no ano 57, xa está documentado a presencia da Añón en Madrid. Hai algún poema xa que asina en Madrid neste ano, é a etapa na que ele empeza a vivir en Madrid que se sai. Este ano sería o ano que podemos situar de partida da súa estadía madrileña. Despois temos un inciso que fixen aquí, que é cando gaña os Xogos Florais do ano 61. Deixei estar estas 4 imaxes que son os promotores dos Xogos Florais da Coruña, os que é premiado polo poema Galicia, que é un poema moi representativo da migración tamén, porque é un poema no que se non se pedían as bases que fose un poema dun emigrante que canta a súa terra na distancia, na práctica convertese niso, non? Lembra o poema seguramente, non? A espalda da Galicia, de Xesús Sánchez Cruzada, claro, e ao final non descontaron que sea na gloria, se volvería a pasar por aí, non? Pois é un poema que pode ser casi máis interesante velo que escoitar a tiña Chara, non? Penso que aí aprende máis que todo o que estou insultando aquí moi correctamente. Aquí me tiran unha imaxe, bueno, este é Juana de Vega, promotora dos Xogos, non? Amparo de la Iglesia, que organiza un pouquinho todo o tingado do premio de poesía dos Xogos Florais de Coruña, que foron bastante importantes na época, e outra vez, Benito Vicento, aparece aquí tamén como promotor dos Xogos. E deixei ao final a López Portón, que é un mecenas con os carros, que precisamente é un emigrante retornado, un indiano que fixo fortuna en América, creo que en Cuba, se non me equivoco. E que, por certo, non sei se esta imaxe, este cadro, porque se non é este, é moi conhecido, está asinado tamén por Ricardo Badaca, que é o que fixo tamén o retrato de Añón, non? Anos despois. E, bueno, aquí está un pouco o froito destes xogos, o ano seguinte, que é o famoso álbum de la Caridad, que se ve que é un libro destinado a axudar un hospicio de órfãos na Coruña, de mendigos, pois creo que tamén ten bastante de espírito do que era a obra, como se é a palabra, altruista, non é como que dice altruista, pero algo así, non? A obra filantrópica dos emigrantes, non? Podemos ver tamén cando falemos das escolas dos indianos, non? Como, por exemplo, a escola de Rock, a ex-escola de Rock, a antiga escola de Rock, que foi, en parte, tamén un logro dos emigrantes de Outes en Buenos Aires. Ben, esta é a etapa na que Añón xa, por tanto, triunfa, non? Xa é unha persoa recoñecida, e aquí en Madrid empeza a súa vida máis pública, non diríamos, máis de persoa recoñecida. Por exemplo, no ano 69 está documentado tamén a súa presenza nunha asociación republicana que se chama así copiino literalmente, con acento no A, non recordo se cometí o erro de poñer Galaico con mayúscula, pero non é exactamente este, non? A Fraternidade Republicana Galaico-Asturiana, no ano 69. Claro, é dicir, nesta época, en Madrid, xa o pasado que tiña como provincialista, tamén había a idea de poñer forza a unión entre as provincias de Galicia e a provincia de Asturias, non? Tanto é así, como saben, pois Murguía foi director dun diario, dun semanario, que era o Quincenar, unha revista, que era unha ilustración gallega e asturiana, porque ao fin e ao cabo recoñecían que os problemas que tiñamos os galegos e os asturianos eran máis ou menos os mesmos. Tanto é así que este cadro que fixo José Cuevas, que é un asturiano, creo que é asturiano, non estou seguro, pero, bueno, representa no barco a viaxe de migrantes asturianos a América. Podería ter sido un cadro que puxese no pé de foto emigrantes galegos a América, non? Porque son asturianos, podría ser o mesmo. E aquí tamén lles metín unha imaxe de Montero Ríos, que era ministro de Gracia e Justicia. Este é un retrato menos conhecido del, a foto habitual de Montero Ríos vese maior, que é unha foto que leva no 1914, non xa, porque foi un político ademais de lonxevo, pois tamén foi lonxevo como persoa, viveu moitos anos. E Montero Ríos, bueno, o gran cacique galego, non? Que ten unha rúa en cada vila de Galicia, tamén axudou a Añón, non? Foi que o enxufou no Ministerio de Gracia e Justicia como arquiveiro, non? Este retrato, creo que era o Congreso dos Deputados, na época na que ele era ministro. E que conseguiu este posto a Añón. 3 anos da vida de Añón, do ano 69 ao 71 ou 72, non me acordo ahora, nos que ele tivo certo relaxamento económico, non? Por fin. Pero claro, como nesta época andaban sempre cambiando os partidos, cesando os funcionarios, pouco lle durou.
E aquí, bueno, pues tamén en Madrid ten a súa etapa de esplendor como recoñecemento de patriarca das letras galegas na época, sobre todo en Madrid. Aí en Madrid había unha tertulia que se chamaba Galicia Literaria, que estaba sobre todo promovida por este escritor, que era Besteiro Torres, era un vigués, moi novo, con 38 anos, se non me equivoco, cando se suicidou no Prado, e a súa prima Emilia Caré de Torres, que non se chama, non estou seguro se chama así ou ao revés, creo que era Emilia Caré de Torres, que era a prima dele. Entón, na casa de Emilia era onde tiña lugar a tertulia, non? E, bueno, por unanimidade, os galegos que estaban en Madrid, escritoras, alguna, como o caso de Emilia, pois nomearon por unanimidade presidente da tertulia a Ñón, lógicamente. Tiveron varios problemas internos, tamén estaba nesta tertulia un novísimo Curros Enríquez, que desde aquela xa era amigo protegido tamén de Francisco Añón. Tanto é así que Curros Enríquez, cando xa morrera Añón, hacía uns anos, como saben, no ano 1888, se non me equivoco, publica o famoso libro Divino Sainete. Pois no libro saben que aparece Añón como personaxe literario, que é o que vai diante da Santa Compaña, de ilustres galegos que van por Madrid, cando o Curros Enríquez se encontra de noite, e ao final consigue que Añón acompañe a Roma a falar co Papa, para ver como solucionan os problemas que hai no mundo. Tanto é así que na coberta do libro original aparecía de costas Curros Enríquez, e de fronte Añón vestido a modo campesino con unha coroza para a chuvia, unha monteira e unha moca, un bastón para camiñar ou pegar, se fai falta, non? Ben, os Curros Enríquez tamén ten bastante importancia na reivindicación de Añón, no triunfo de Añón entre os emigrantes en América, porque Curros Enríquez vai ser director dun periódico en Cuba, que é La Tierra Gallega. E, falta comentar, sí, o Madrilemos non é meu, isto é un termo que puñou un crítico literario que era José Manuel Alonso de apelido, non recordo, que morreu hai uns anos, que facía crítica literaria. Ele falaba dos madrilegos que eran eses galegos que estaban en Madrid desenvolvendo unha actividade profesional bastante meritoria, sobre todo no eido intelectual. E son emigrantes intelectuais, de alguma forma. Ben, estou acabando xa, Morre no ano 78, aquí teñen a imaxe, arriba, á esquerda, a imaxe da inauguración que se fai no Hospital da Princesa, que é o hospital onde morre, pouco despois de inaugurarse, uns anos despois ele é ingresado aí, e morre no ano 78. E ao pouco de morrer, sai esta necrolóxica, unha revista que les dicía antes, que dirixía Murguía en Madrid, a Ilustración de Galicia de Asturias, e, bueno, pois, aparece que eu saiba por primeira vez este retrato que fai Ricardo Balaga, que dixemos ao principio, de Añón, non? Aquí teñen a imaxe de algúns membros destacados que foi o grupo revista da Coruña, a Gran Caña Galega, sobre todo, que, bueno, como saben, é un videiro de masóns, pero tamén é un videiro de migrantes, non? Porque, como saben, foi inventada, foi diseñada en América, non? Entre outras persoas, pois, Curros Enríquez tiña moito que ver. Aquí está Curros Enríquez, esta é Murguía, este Enrique Martínez Salazar, e, bueno, os demais sei que son todos, pero como para agora, pois non sabíamos. Interesan estes tres, non? Ben, Curros Enríquez tamén é emigrante, Murguía a súa maneira tamén é, non? Ainda que forzado pola súa actividade de funcionario de arquivos. E despois, quería falar tamén xa para ir acabando, un poquinho da proxección que ten Añón, xa ele nunca foi a América, evidentemente, non coñeceu a migración americana, como si coñeceu Domingos Sendón anos despois, pero sí que ten bastante eco o que ele fixo nos emigrantes americanos, como dicía ao principio. Por exemplo, a revista Galicia Moderna, que dirixía Novo García, que é un dos biógrafos máis fiables contemporáneos de Añón, é un dos que estaba na Terra de Añón, precisamente, non? Ou La Tierra Gallega, que facía Curros Enríquez, tamén un periódico feito, os dous feitos en Cuba. Cuba, Argentina, como saben, é un foco de intelectualidade galega nos anos finais do século XIX.
E tamén está presente, como saben, nos libros dos emigrantes, de Outes. Neste caso temos aquí, esta outra imaxe que puse como curiosidade. Esta imaxe aparece na edición que fai Martín de Salazar, que vemos que se ve aquí na foto da RAC. Martín de Salazar, cando edita, bastante ben editado, por certo, este libro do ano 1889, que é as poesías de Añón, das Igreas Castellanas, aparece esta retrato, que é unha variante do retrato de Balaca co seu autógrafo. Este libro foi reeditado en América, como saben, en Argentina, no ano 22, pola Asociación de Residentes Outros en Buenos Aires. É interesante tamén saber este dato, creo. Aquí tamén tenemos que falar, pero xa farei isto o sábado, non quero tamén pisar temas, de Domingo Santón Rodríguez, que temos aquí tamén a súa sobrinha Amanda, que me axudou moitísimo, por certo, no libro, pero xa falaremos disto o sábado, que foi autor deste libro de Outros Santelmo, que é o que reeditamos con ese goche final da curso. No libro tamén aparecen varias referencias a Añón, hai poemas dedicados, hai artigos, etc. Añón sempre moi presente. Pero tamén os monumentos, non só os libros, só tamén os monumentos, porque aquí teñen a foto de cando se inaugura o monumento, perdón, cando se inaugura a placa, esta placa do monumento, unha foto que, por certo, estaba censurada, como descubreu Xan García nun artigo tamén en Terra de Ontes, porque o señor que está á esquerda de todo, sabe que non viste como os demais, como as autoridades, é un señor que viste con boina, con cucha, está sendo mal recibido polo alcalde, está aí dicindo que se marche, que aí non pinta nada. Parece ser, polo que abrigou Xan García, que o señor este era Mourís, e ele estaba dicindo ao alcalde que estaba ben que fixeran homenaxe a Añón, que me parecía moi ben, pero que ele foi un represaliado que levara malleiras brutais aí ao lado do local de Falanxe, que estaba moi cerquinha da estatua, nunca tiña ningún tipo de reconhecemento, non? Entón o alcalde está dicindo, márchese de aí. Bueno, pois esta estatua, esta placa, como ven, foi, en parte, pois, iniciativa dos emigrantes outros en Buenos Aires. Pero isto prefiro falar máis por medio do sábado, non? Aquí está a placa que puxaron na casa de Añón, para Natal, tamén todos os sendón, no ano 25 trouxoa, pero empezaron despois. Esta é a foto do Día das Letras do 66, non? Que se ve tamén a homenaxe que se fai, da que se consegue, por fin, o Día das Letras Galegas para a día de Outes, xa no cuarto ano que se dá este reconhecemento, non? Bueno, vamos ao rego, como digo aquí, vamos ir acabando. Aquí teñen o poema a Galicia, a parte final. Creo que é unha copia que non é a letra de Añón, isto penso que foi... Esta copia está no arquivo da Academia Galega, de Coruña. Eu sospeito que este papel, que é a letra de... Agora fuximos a Antonio. Antonio de la Iglesia. Pensei antes, cando vimos os florais, porque ele ten un libriño que é unha antología de 3 tomos sobre a literatura galega, de todas as épocas. Eu sei que ele publicou algún tomo de Añón, que creo que son os papéis que ele utilizou para concluir o libro, non? Escribindo a mano. É o final do poema, que se queren pase do que eu estou dicindo e lean, porque é o que resume realmente todo o que dixe, non? Que esta idea de Añón de querer volver a Galicia, de querer volver ao lugar que vou nacer, o cal non prefire volver antes que ir a gloria, antes que ir ao ceo. E, claro, realmente non quería ir á casa que era que íamos ao principio, que era a casa de Añón, entre aspas, senón quería volver a esta humilde casa campesiña, que é a casa na que naceu, que é realmente a parte de atrás da casa. A placa debería estar restrada, pero claro, a estrada pasa por lado oposto, entón non se vería, porque a outra parte de atrás, que a parte de estar moi encorpada, pois é unha construcción bastante nova, non recente. E nada máis, simplemente, volvendo á primeira lámina, pero agora en cor, só quería acabar recordándoles que o que dixen antes destes dous campesiños que podían ser, según a creencia popular, os pais de Añón. O escultor confesou que non eran os pais de Añón, que non sabía nada de como eran os pais de Añón, nin tienen unha noción disto. Ele imaginou simplemente a unha muller fiando a roca, esperando, como esperaba Penélope, non? E a un campesiño tamén, que sería o marido, que está ao lado do lume, co seu bastón, pensando na xente que non está, non? Probablemente emigrantes. Quería só recordar, para acabar, que Añón é o primeiro poeta que nun verso cita Nova York, non? Tamén é bastante significativo. Hai un outro poema que se chama Galicia, chamase igual que outro, pero non é o mesmo poema,
que se publicou no ano 78, escribiu un ano antes, nos 37, un ano antes de morrer, escribiu no Madrid, di algo así como que no futuro serán cidades o que hoxe son vilas, non? Entón di que as vilas da nosa comarca, fala de Muros, estas vilas de por aquí, pois serán como Marsella ou como Nova York, non? Entón aparece Nova York nun poema e probablemente sexa a primeira vez que se di esta palabra en lingua galega, non? En un texto galego. Nada máis, moitas grazas. Podemos ahora un descanso de 5 minutos antes da charla de Pilar. Si habrá que estar repetido ou tomar. Benvidos a esta Casa da Cultura de Outes e moitas gracias pola vosa asistencia a estas nosas jornadas de explotación do patrimonio cultural que chamamos Miñado, e esta é a 10ª da serie. En esta segunda jornada deste congreso corresponde falar a Raúl Soutelo en sustitución de Vicente Peña, que é quen está previsto que intervirá en esta ocasión. Por motivos familiares que pode estar aquí, Raúl vai ocupar o seu lugar exactamente coa mesma ponencia, o mesmo contido. Raúl é profesor de Historia no Instituto San Alberto de Noia, antes estivo no Son e en algúns outros lugares de Leite. Ele é originario de Ourense, da zona do Carballiño. Ademais, é profesor asociado na Facultade de Ciencias da Educación, de Santiago de Compostela. Con este labor ten dirigido algunhas tesis algúns traballos de máster. Unha longa actividade como investigador, sobre todo nesta materia, neste campo da inmigración. Os detalles sobre as súas publicacións tendelos esa información que vos acabo de dar a todos a cada un. Se é de vos interesa, despois de queredes preguntar algo ao remate da sesión. Xa vos deixo con gracias. Moitas gracias, boa tarde. Grazas a Xoán, que a pesar do que parece, fíxese que non é casualidade, que esqueceu que dous anos tive a sorte de traballar con ele, eso non dixo. Pero há un vídeo de confiar, porque, bueno, tanto por organizar o curso, como agora, cando me xurdiu este imprevisto do profesor Peña Saavedra, que iso lamenta moito non poder estar con nós, que foi imposible. Entón, claro, sustituir a Vicente, o sea, imposible que eu faga, podría facelo pois, un dos mestres neste tipo de investigación, como Antón Costa Rico, en Narciso de Gabriel, etc. Pero non teño coñecementos para iso, pero foi a solución mala que eu fago. Antes de nada, vou facer unha introducción que é sobre a importancia que ten os estudos da emigración na historia, es dicir, na investigación sobre o pasado colectivo de Galicia. O sea, realmente as persoas que traemos a este congreso responden a dous perfiles. O primeiro, pois son mestres, son persoas que desenvolveron a súa investigación a finais dos anos 80 ou comezos dos 90. Lembren que no ano 92 conmemorouse o 5º centenario do descubrimento de América. Lá, nese perfil estarían pois Vicente Peña, por suposto,
Pilar Cajiao, Isidro Luber, tamén, son os mestres da xente máis nova que aprendemos con eles. E logo, claro, estamos os discípulos de primeira, de segunda, ou mellor xa de terceira xeración. E, bueno, aprendemos coas producións destes mestres. Este libro, que a pesar do que acabo de facer con il, eu procuro telo como cabeceira, é de Narciso de Gabriel, e este libro é o que nos permite saber, xunto con outras obras do profesor Narciso de Gabriel e de Antón Costa Rico, permítenos saber como era o sistema educativo, a rede, chamarlle rede educativa era moito, pero bueno, como eran as escolas que había en Galicia na segunda metade do XIX e no primeiro terzo do século XX. Vale, logo as solucións que eu faga sobre iso, pois basicamente é o que aprendí lendo a Antón Costa Rico ou o profesor Narciso de Gabriel. É un libro moi útil porque ademais trae os datos de alfabetización por sexo para todos os concellos de Galicia. É dicir, logo, bueno, sobre iso vai nos falar Rocío, que fixo fai pouco unha tese estupenda sobre isto, pero bueno, é unha fonte de información para os que imos detrás deste mestre. Onte Pilar Cajiao aludiu a Alexandre Vázquez, non sei se percibiron que os dous nos mudaba o semblante, porque Alexandre, por idade, debería estar con nós, pero desgraciadamente, pois, bueno, morreu moi novo. Parte da súa tese está ainda sin publicar, isto é a parte que se publicou, e Alexandre é un referente, pois é un dos mestres na historia da emigración galega. Falar das investigacións de emigración galega, das migracións galegas, deberíamos decir, primeiro América e logo Europa, basicamente é falar de tres equipos. Por unha banda, os de historia económica, Alexandre Vázquez ou María Xosé Rodríguez Galdo, que o meu non son de historia económica. Aprendín algo con eles, pero desgraciadamente non me formei en economía. Pero, bueno, o meu entender, pois son os que fixeron as sínteses máis aqueladas, que din, polo menos do outro lado da ría, non? Porque parten da análise macroeconómica, pero acaban facendo magníficas sínteses microfaciais. Empezan contando persoas e acaban falando de familias e de persoas que emigran por determinados motivos e con determinados proxectos migratorios. Entón, se queren ler sobre isto, incluso a xente máis nova, vale. Se algún fai historia, pois Alexandre Vázquez ou María Xosé Rodríguez Galdo, que teñen traballos publicados na rede, pois son referentes. Logo, no ámbito da historia da poboación, da demografía, pois o equipo é de don Antonio Eiras Roel. Claro, don Antonio e o seu equipo, pois, contaron e recontaron e explicaron moi ben os tipos de poboación, os diferentes modelos demográficos a nivel comarcal e a nivel de concello que había na Galicia do 18, nesa Galicia que xa está migrando no 18 e que no 19 dá o salto. Bueno, este libro pois, é tamén basicamente para os investigadores unha fonte de información, porque isto evita ir a determinados arquivos porque os datos xa os ten recollidos don Antonio. Na súa estela, pois, seguindo máis ou menos o mesmo modelo de traballo, o profesor López Taboada, tamén en Historia Económica, fixo o mesmo para o século, a segunda metade do XIX e o século XX. Vale? Entón, se alguén se plantexa traballar sobre estas cousas, logo estaría nun segundo nivel esos traballos de Historia da Educación, de Vicente Peña. Vicente é un referente sobre as escolas de americanas. Foi a principal remesa de emigración, o principal resultado positivo da emigración. A América, fundamentalmente, eu vou falar desa vaga de emigración a América que ontem nos adiantaba Pilar Cajiao. Vou a feito, e non é culpa das illas porque agora é torpeza miña, vale que me pasar ao comercio, pero Vicente Peña, a parte da súa labor como investigador, que é magnífica, foi tamén o que deseñou, o que botou a andar e o que dirixiu durante moito tempo o Museo Pedagóxico de Galicia. A ver, cantos dos que están aquí coñecen o MUPEGA? Ben, vale, ustedes son docentes? Sí, bueno. Entón, todo algo que poida decir do MUPEGA, que é todo, que son unha xente moi amable, bueno, está en San Marcos, ali a entrada, en San Lázaro, perdón, na entrada,
É un museo moi xeitoso para ir con rapaces, porque ademais diseñanche a actividade a medida, non? O sea, claro, algo que os docentes non sempre facemos é diseñar a saída, non é levos de excursión, non, levos a para que aprendan, e logo avalío ese coñecemento. E os técnicos do MUPEGA están sempre dispostos a facer iso a medida. Pero é un museo que ten outra lectura, avós cos netos. Eu teño feito, bueno, cando toca levar a familia o Cancelas, as miñas nenas e papá, imos ao MUPEGA. E ver a miña sogra coas netas no MUPEGA é unha auténtica lección de didáctica. E ustedes saben aquela aula onde se pode interactuar, o sea, iso é unha pasada, ver os nenos ali cos maiores. O sea, é un museo que paga a pena coñecer, vale? Eu contaba que houbera menos xente, non sei se chegarán, pero, bueno, en todo caso, se non traemos demais, os que non o coñezan, sobre todo, quédense con un folleto, vale? Paso si algún de cada lado, e os que non o coñecen, pois, quédense con un folleto. E paga a pena coñecelo, incluso... É un museo que ten unha páxina web bastante xeitosa e, lamentablemente, non fun capaz, teñen aulas de diferentes épocas históricas. O que non fun capaz é de localizar agora na páxina web a aula principal da que lles vou falar, que é a da Escola de Ferrara. Vale, esas escolas que parece que non eran moi importantes, pero que realmente foron fundamentais na historia da alfabetización dos galegos na segunda metade do século XX. Hai un libro de historia normalmente non se esgota, e cando algún se esgota é que é magnífico. Pois, por exemplo, o de Pejerto Saavedra, ou este de Sangre, Amor e Interés, sobre a familia na España da Restauración, un libro que está esgotado, e é un libro que fai unha análise moi boa tamén da sociedade rural de España, da Galicia, porque máis ten moitos datos de Galicia, da Galicia de fai 100, 150 anos, e da importancia do sistema educativo, da importancia da formación, pero non dunha formación calquera, do que hoxe chamamos educación por competencia. Vale? Porque iso xa era a educación instrumental, práctica, que defendíamos ilustrados no século XVIII. E, mudando os termos, pois seguimos tratando de facer o mesmo, de formar persoas que sean competentes, que sean capaces, para desenvolverse na sociedade na que lles vai tocar vivir. Que, no fondo, ese é o desafío e tamén o que temos que facer, ou a confianza que a sociedade depositemos. Bueno, estos serían traballos de referencia. E logo, froitos. Bueno, pois froitos, dentro dos anos 90, cara a cá, como comprenderá calquera dos aquí presentes, ou tuvo que haber moitos, ou senón a historiografía migratoria galega non sería un referente a nivel internacional. O sea, hai 3 ou 4 temas nos que os historiadores galegos, sea do ámbito da educación, da economía ou da historia social e política, son referentes a nivel internacional e dialogan cos mellores do mundo. Un deles é o referido ás migracións, outro historia rural, outro historia dos nacionalismos, pero por menos nesos 3 pois hai moita xente que está aprendendo de nós entendido como colectivo. O sea, non de min, pero bueno, sí, dos nosos mestres, de Pilar Cajiao, de Xosé Manuel Núñez, etc. Xa a finais dos 90, sobre todo na década anterior, fixeronse investigacións moi boas a nivel de microescala. O sea, realmente un concello ou unha parroquia é un microcosmos, é un espacio social onde as persoas da época vivían, desenvolvían os seus proxectos de vida. E entón ten moito sentido, é como alguén de ciencias experimentais no laboratorio, cando move o microscopio e xoga con escala para observar. Pois isto é observar a pequena escala. O sea, outro é un mundo, outro xa máis é un concello con moitísima migración, con moitísimas migracións a diferentes destinos, seguramente no século XVIII. Analizando a emigración de outros, podemos saber máis sobre o comportamento migratorio dos galegos, sempre e cando partamos da base de que seguramente se comportaron exactamente igual que os galegos, ou os franceses, ou os italianos, en condicións semellantes. Vale, iso é a base da comparación. E, segundo, se somos capaces tamén de comparar con outros concellos galegos onde xa haxa ese tipo de estudio. Bueno, pois a ese nivel, por certo, ao falar de emigración falamos, lóxicamente, de persoas que se desprazan dunha sociedade de orixe a unha de destino, pero que
e aí empeza a derrubar mitos literarios, sobre todo, pero que a xente nos ten na cabeza. A parte mala de todo isto é que 30 anos de investigación historiográfica documentada realmente trasladáronse pouco á sociedade. O sea, a ver se hoxe cando saíamos de aquí, pois, bueno, algún desos mitos, como o que onte adiantaba Pilar, os galegos emigraban porque eran pobres. Non, mire usted, os pobres non podían marchar a América. Pablo Iglesias Posse, o fundador do PSOE, era tan pobre, ele e a súa nai, que emigrou a Madrid a pé, pero a América non, e iso que estaba en Ferrol. Vale. Realmente pobres na España da época, extremeños, andaluces, etc., ou casteláns, emigraban a pé ata as zonas industriais onde lle daban traballo. Vale. Emigrar a América era para os menos pobres. Segundo, a emigración é unha renuncia a loitar, o galego non protesta, emigra con todos os respetos para castelán, pero niso equivocouse. Os galegos aprenderon a protestar en América, e aí estamos centos de sociedades que financiaron a loita agrarista e anticaciquil na Galicia de restauración. E tamén nunca saberemos cantos son, pero seguramente os milleiros de retornados que cando volveron esos americanos que volvían con coñecementos novos na cabeza, e esa xente contribuiu a crear unha sociedade civil, a crear sociedade, a democratizar, a politizar, a ideologizar, como queiramos decirlo, a sociedade rural da época. Vale. Daquela, de marchan, renuncian a loitar, esquécense, tampouco. O de, bueno, marchou e olvidouse da familia, home, algún hai, pero a maioría non nos saen as contas. Cando saltamos do tópico a analizar casos, pois, de verdade, a maior parte da xente que emigrou, bueno, das mulleres logo si queren falamos, xa que onte me deixamos falar a Pilar disso, pero a maioría dos homes en posición de fillo, irmán ou pai, máis ou menos cumpriron as expectativas da familia. Enviaron remesas, retornaron, reclamaron logo aos fillos, aos sobrinhos, pero non a calquera sobrinho, aos fillos das irmás que quedaron cuidando das nais. As redes que realmente funcionan, e iso explico ben Pilar Muñoz, ou mozos, se alguén de vos fai socioloxía ou antropoloxía, Elizabeth Bott, Familia e Rede Social. É un libro que hai que ler. Todos os homens deberíamos ler ese libro. Claro, os homens temos certas desventaxas na vida, moitas. Perdemos moito tempo falando de fútbol e de política, mentre as mulleres falan das cousas realmente útiles, e logo, claro, van moito por diante. Eu tardei moito en ler a Elizabeth Bott, e claro, cando ali vin que, o sea, os casos que eu tiña na miña tese, realmente entendílle sentido, o sea, tiña sentido. Por que funcionaban mellor unhas redes familiares que outras? Porque detrás había mulleres xestionando ese proxecto migratorio das familias. Vale. Bueno, o compromiso dos emigrados coas sociedades de orixe, que veremos hoxe. Un libro de referencia, no que tivo moito que ver Rocío Botana, que nos contará logo, que foi pois, este estudo sobre a emigración en Berra. O sea, este é un libro magnífico, un libro non só na forma, senón tamén no contido, un estudo moi ben feito a nivel de microescala, o sea, un estudo que ten sido de referencia para outros. E logo, ao mellor algún de ustedes teñen ido a CEE e a Fundación Blanco de Lema. Bueno, é un exemplo de investimento dun indiano, dun emigrante que tuvo éxito e volveu. Nada de filantropía, olvídense da filantropía. Filantropía é o que acabamos de facer, porque nos saía barato, Rocío e eu, que atopamos aí unha factura dunha rapaciña que pagaron a academia con euros de volta. E, por 40 euros non pagaba a pena quedar mal. E entón buscamos para devolverlle a persoa. Se foran 400.000 euros que facíamos, non? Pero o desta xente non era filantropía, era algo moito máis inteligente. Era cálculo social. Era invertir na mellora da capacitación, da formación e das condicións de vida das súas familias. Era apostar sobre seguro. Vale? E moi ben. Bueno, claro, cal é o problema? O problema é que eu de outros non sei nada, absolutamente nada. O pouco que non sabendo é o que aprendo pois, aquí cos compañeiros de Terra de Outes ou lendo estas revistas, e tampouco ten moito sentido que lles conte e que os abrume con casos e demais dos concellos onde desenvolvín a miña tese de doutoramento.
Básicamente comparei 4 concellos diferentes de Galicia para ver a dinámica migratoria, causas, tipos de migrantes, destinos e consecuencias. Bueno, un desos concellos é San Sadurniño, en Ferrolterra. Tuve a sorte ademais de atopar un epistolario moi bo dunha familia que foran os dinamizadores da sociedade dos emigrados dunha parroquia, Ferreira, en América, que construíron 2 escolas na parroquia. Iso sí, tardaron casi 10 anos en porse de acordo onde facían as escolas. Quédense con isto porque foi moi común. Sociedades de emigrantes, o sea, sociedades microterritoriais, que perden os anos 20 discutindo que fan e como fan. Nos anos 30 chega a crise económica internacional, a recesión, fundiuse. E a partir de aí eses edificios hai que transferilos aos concellos ou logo xa a República do Estado. Claro, agora, visto dende así, parece nos vai a ocasión perdida. Fixeron moito, e fixeron o que puderon, e os debates foron moi interesantísimos porque había moitos intereses. Bueno, comparei, como eu digo, San Sadurniño con outro concello pequeno tamén, na zona esta de Caldas, Valga. En Valga hai tamén unha parroquia con moita emigración por Deiro e unha sociedade de emigrantes, parroquial, logo volvemos sobre isto, que tamén construen outro colexio, outra escola en Cordeiro. Pois máis ou menos o mesmo modelo de Ferreira e San Sadurniño. E logo comparei con Coles, na Bisbarra de Ourense. San Sadurniño e Coles aparentemente iban ter semellanzas porque estaban na periferia dunha cidade, co cal atraían man de obra, etc. Coles tamén, os de Coles emigraban a Habana, a Cuba, os de Valga e os de San Sadurniño emigraron a Argentina ou Uruguay. É unha parroquia, fíxense ben, algo tan pequeno como unha parroquia, pero que ten parte dos seus veciños en Montevideo e en Buenos Aires, e que manteñen ese espacio social non territorial, porque xa temos 3 territorios, pero unha comunidade que sigue funcionando e que sigue desenvolvendo un proxecto común, como a través das novas, dos que marchan, os que volven, as cartas fundamentais, o que se contan nas cartas, sexa mentira ou verdade, pero iso vai creando unha imaxe, un relato. E logo, naqueles casos onde son capaces de publicar prensa quincenal ou mensual, tamén esa prensa que iba dende as sociedades agrarias de acá para América e dende as sociedades de instrucción de América para acá, sabes? Bueno, pois, o caso de Coles, que me permite máis comparar con Moraña, outro concello moi interesante, cunha acción importante dos emigrados, e claro, necesitábamos unha vila, porque non todo é interior e non todo é rural. Hai unha Galicia de Vilamar moi interesante que temos menos estudiada do que deberíamos. Claro, entón, collín o caso de Caldas de Reis, vale? Unha vila que ten unhas dinámicas comparables al de Noia, por exemplo, ou al de Salceda de Caselas. Bueno, Salceda de Caselas está acá na zona esta do Baixo Miño, pois é un concello que ten un núcleo vilego, para que se faga unha idea, Noia ou a propia Caldas de Reis. Bueno, Salceda estudeino despois, e entón todo isto, pois, para que me serviu? Pois, primeiro, para ir comprobando a microescala nesos 4 casos, si e as visións xerais dos nosos mestres, de Vicente Peña, de Pilar Cajiao, de Xosé Manuel Núñez, se daban ou non, vale? E logo, tamén para comparar entre eses casos. Claro, e o resultado pois, foi eso, determinada casuística de funcionamento de sociedades de instrucción que, insisto, non os vou marear moito con todo iso, porque non teria sentido, en todo caso, logo se queren preguntan. E o que vou facer, por máis que nada, é darlles unha visión xeral de como era o sistema educativo dende mediados do 19 ata 1931-32, a Segunda República, o sea, a primeira democracia que tivemos en España, a primeira democracia real, é tamén a primeira vez na historia de España que realmente trata de crear unha rede educativa de calidade e laica e para todos. Vale? Eso é algo que, bueno, parece que parte da nosa elite política e non ten claro que a democracia non se recuperouse no 76, 78, pero entre o 31 e o 36 houve unha democracia que morreu de morte matada.
dun golpe de Estado ou dunha rebelión fracasada que degenerou nunha guerra civil xenocida, e que de civil tivo pouco. Vamos entón con estas cuestións xerais. Eu vou procurar manter o guión do profesor Vicente Peña, e xa para logo ir a outras cuestións, supoño ustedes teñen tamén o guión que no seu día se lle deu. Entón, antes de nada, vou facer algún tipo de apreciación sobre estes guións. O punto 1, onde ele fala da mostra monográfica, bueno, refírese a luces e al mar, evidentemente. O que nos ten que quedar clariño é que esas máis de 500 escolas e edificios construídos ou sostidos foron a principal remesa, é dicir, o principal proveito colectivo que tivo Galicia de emigración mundial. Ainda que non fora por iso, seguramente pagaría a pena que se Alejandro vivira miraríamos con cara de non, pero bueno, realmente foi a primeira vez que os galegos tiveron unha rede educativa de calidad. Non é casualidade, sin ánimo ningún de facer propaganda, pero a famosa escola Peleteiro, o centro Peleteiro, se non me equivoco, xurdiu vencillado coa Irmandade Galega de Caracas. Vale? O sea, esa idea que ven de ilustración, de o ensino, o coñecemento ilumina, a razón, a famosa luz da razón, fronte ao descoñecemento, que o único que provoca é desconfianza, a ignorancia, a desconfianza, a medo. Vale? O coñecemento ábrenos o progreso material e moral. Bueno, pois esa idea compartían os emigrados de fai 100 anos e foi a realidade. En casi 20 anos conseguiron crear unha rede educativa de primeira, a nivel do Estado español, non só polos edificios, sino, sobre todo, os edificios eran magníficos. O sea, si vostedes estaban no pequeno traballo de comparar as plantas, os predios que financiou esta xente coas escolas de época, ou as escolas nas que se formaron a xeración dos nosos pais e avós, que eran casas vellas, daquela maneira, con frío, etc. O alimento dos mestres, é que non había nada que ver. Pero, ademais, a dotación, o material desas escolas era moderno, era do melloriño que había. Por iso lles digo, vai a Monopega para ver, vale? Pero, ademais, os mestres estaban moito máis incentivados. Como o mellor salario, era unha selección orgullosa dos mestres, tiñan mellores salarios e estaban máis controlados. Vale, iso que votamos de menos, ter o inspector de cando en vez, que non veña só a machacarche, senón que de verdade se sente contigo e te axuda a mellorar. Pois isto facíase nas escolas dos emigrantes. E isto demostra que os emigrantes galegos non abandonaron, non esqueceron e tampouco renunciaron. Ao contrario, foron fundamentais para crear unha Galicia mellor, unha Galicia que logo quedou sepultada pola represión, polo xenocidio político cometido polos fascistas durante a Guerra Civil e a posguerra e por 40 anos de dictadura. Vale? E ollo, que hai que dicirlo, a xeración de mestres que se formaron na xeración franquista, lógicamente non tiñan nada que ver con esas xeracións anteriores. O punto 13, onde Vicente aludo a enxoval, equipamentos, programas, pois, bueno, é un pouco que les anunciei. Isto era un auténtico lujo formarse nestas escolas americanas. O punto 12, solidaridade dos emigrados das súas agrupacións instructivas coas institucións culturais do país, non só fundaron escolas, vale? Asociadas de instrucción, fixeron moitas máis cousas. En xeral, obras de interese veciñal, pontes, fontes, pontillóns, o seu típico regato que de inverno medra e os nenos non poden ir á escola. Pois hai que facer un pontillón ou hai que chantar aí unhas pedras para que os nenos poden ir á escola. Ou hai que facer unha ponte para poder vender os produtos. Bueno, pois todo iso financiaron asociados dos emigrantes. Incluso nos anos 40 e 50. Moito menos, porque xa tiñan menos capacidade, pero bueno, seguiron facendo obras. San Sadurniño, San Fede de Caselas, por exemplo, son dous exemplos. Logo, con quen interactúa? Claro, isto, por eso antes decía que non había filantropía, había cálculo estratégico. Nós marchamos a América, pero queremos que as nosas familias melloren. Fillos, irmáns, sobrinhos,
E entón o que facemos é establecer un diálogo cos que quedaron, a parroquia da lá coa parroquia da cá. De quen nos fiamos acá? Da sociedade agraria, dos que están contra os caciques que nos explotan. Nós mandamos os cartos e vos encargadevos de que as obras se fagan. E como tampouco nos fiamos moito, en quen si confiamos é naquelas persoas que estiveron con nós alá pero que volveron. E eses van ser os nosos interlocutores directos. A confianza está ben, pero o control ás veces é mellor. Vale? Iso é o que se denomina simbiose ou interacción osmótica en palabras de Núñez Seixas. E iso é o que funciona. Vale? Esa alianza entre sociedades de instrucción a nivel parroquial e sociedades agrarias, tamén parroquiales. É como moito federación municipal. Por que a nivel parroquial? Porque na freguesía coñecemos todos, ou casi, daquela coñecemos todos. Vale? E a freguesía é ese espacio, a parroquia, onde hai intereses comuns. Pensen nas mutuas gandeiras. Pois nesta comarca nosa, en moitos había alguna, en Lousame moitas, sociedades de axuda mutua gandeira. Asociámonos ese alguén que non unha vaca, pagamos entre todos. Claro, na parroquia coñeces e controlas. E é máis difícil que nos enganen. A nivel de concello xa é máis difícil. Xa é máis difícil controlar. Pensen en como se confeccionan as listaxes municipais. Tens que ter alguén en cada parroquia. E véndelo como o concelleiro da parroquia, se sai elixido, é o teu interlocutor. Vale, a parroquia era fundamental e foi nesta acción educativa, non só educativa, tamén política, de politización da sociedade integrada. No punto 13, onde fala desa resposta social e intelectual, a quen se enfronta? A quen tiveron en contra, casi sempre, os emigrados e os agrarios? Pois basicamente as elites locais. Quen eran as elites locais? Fidalgos, non sabía, non moito, pero logo o ricacho é esa pequena burguesía das vilas, os que controlaban o concello, o xulgado e determinados negocios. Vale? E os curas. Isto é unha diferencia fundamental. Os emigrantes poloneses, os vascos, os irlandeses, cando marchan a América, siguen sendo católicos. E levan os seus propios curas. Os galegos, ata onde sabemos, non se deu por aí. E por qué? Claro, os curas en Galicia maioritariamente estaban co poder. Os curas vascos, irlandeses ou poloneses non. Estaban co seu povo fronte a un estado que oprimía ese povo. Isto foi importante. Cando unha sociedade de instrucción decide facer unha escola, vai ter que negociar co concello, coa elite política local. O de elite non pensen que me refiro que eran mellores, moito menos en termos que se usan en historia política. E, cando queren facer outro tipo de obra de interese veciñal, pensen nun cemiterio, arreglar o cemiterio da parroquia, o campanario da igrexa, porque a igrexa é da parroquia, ou facer un palco novo para a festa parroquial. Hai que negociar con o cura. Home, e aí se o cura é listo. Pois, home, de América mandan os cartos. E aí onde nos atopamos casos onde todo funcionou moi ben. Por exemplo, en Ferreira de San Sadurniño, na Peroxa. A Peroxa é un concello de Ourense onde é nativo Núñez Feijóo. Os da Peroxa son xente de fiar. Habrá excepcións, non todo. Pero en xeral, ti antes decías que eu era de Carballiño. Eu tiro máis cara da Peroxa. Os de Peroxa e de Vilamarín son xente de confianza e aprenderon a andar polo mundo en América, as xeracións anteriores, fai 100 e pico anos, e non te enganan por pouca cosa. Non che contan un conto mentre che enchen o plato de polvo co mínimo polvo posible. Non. Entón, nese sentido, bueno. Pois igual, os emigrantes da Peroxa tamén interactúan co cura. E o cura representa os emigrantes da Peroxa ante a Diputación. Claro, eles mataban os carros. En Entenza, nunha parroquia de Salceda, o mesmo, é que lle van pagar un cemiterio novo. E o cura lidera o proxecto e en 2 anos faise. Claro, aí onde había acordo, onde había boa vinza, todo iba mellor. Para que máis mandan diñeiro? Por suposto, lavadoiros. Algo tan humilde como un lavadoiro, pero iso melloraba moitísimo as condicións de vida das mulleres. Seguramente ninguén das aquí presentes lavou de rodillas no río, pero iso era bestial. Hai fotos que testemunhan. Ter un lavadoiro exemplo de pedra onde puderan lavar de pé. Iso era unha mellora moi importante para esas irmás, fillas, nais, o que queiran, dos emigrantes. Por iso ese lavadoiro.
todo este tipo de obras que melloraban as condicións de vida desas persoas. E iso faise nos anos 10 e 20 co diñeiro que vende a América. E logo nos 40 e 50 outro pouco, pero moito menos xa, porque aquela xeración magnífica xeran vellos, e os emigrantes que marchan nos anos 50 eran xente formada na sociedade represora e autorreprimida do franquismo, na escola do franquismo. E claro, termos como solidaridade estaban moi mal vistos. A solidaridade é isto. Claro, cando vemos isto, vemos o símbolo do Partido Comunista, que se apropiaron deles, pero basicamente a solidaridade da xente do común. Vale? Iso é o que representaba. Logo, no capítulo de gratitudes, homenaxes, esquecementos e silencios, claro, isto basicamente levanos a recuperar esa memoria colectiva. Esa memoria que fai parte de nós, de quen somos nós. A xente de outros do século XXI, os galegos do século XXI, pois en boa medida somos herdeiros de todos. Faláballes antes dun pega, si hai que ir a velo de verdade, pero bueno, si fan unha visita virtual, por aquí, creo que é unha exposición permanente, claro, as aulas non eran tan bonitas como nos ponen por aquí. Hai, vamos a ver, aulas históricas. Eu máis tenho certos problemas de vista. Bueno, tanto tempo. Procuren ir a un pega. Na primeira planta están esas aulas históricas, e o que se vai vendo é como era unha escola de Ferrolado, esas escolas improvisadas, esas academias, diríamos, e logo como grazas ao diñeiro de migración, as escolas dos indianos xa eran centros escolares ben dotados, semellantes ás escolas da Segunda República, os gobernos, fundamentalmente o goberno presidido por Manuel Azaña, na Segunda República, triplicou os investimentos para crear edificios escolares, dotou esas escolas con milleiros de mestres, e unha das razóns que os mestres foran un colectivo tan comprometido coa República, non é a única, había máis, pero bueno. E logo virían xa as escolas da época franquista, que claro, a infraestructura estaba feita. Pensen, ademais, que moitos destes edificios escolares nos anos 30 asumen os concellos e nos anos 40 vamos a utilizar dentro da media escolar. E dirán ustedes, e o Estado, que acontece co Estado? Bueno, xa para irmos á presentación, voulles ensinar unha cousa rapidinha. Antes falaba de Salceda de Caselas, desenvolveuse un proxecto de investigación de recuperación da memoria de migración e, sobre todo, da importancia que tiveron os emigrantes de Salceda, basicamente en Brasil, e na Argentina, na construcción dunha sociedade civil democrática, na mellora das condicións de vida dos salcedenses desde final do XIX ata a primeira metade do XX. Pouco tempo se irá unha monografía que pretende emular a esta de Berra, pero, ademais, o Concello creou unha página web, o arquivo da memoria da imaxe de Salceda, onde teñen moita información. Se en algún momento queren consultala, pois isto. E agora, vamos a ver si pomos un pouco de orden en todo isto. Aí temos como era a sociedade galega da época. E, olha, teñan en conta que as fotos menten. O de unha imaxe vale máis que 1000 palabras, non mentir. Eran fai 100 anos e sigo sen roupa. Para as fotos a xente vestíase ben, con roupa que moitas veces non era deles, sobre todo os de América. O trafucillo, o pajilla, o sombreiro e tal, moitas veces eran da tienda fotográfica. Pero que nos interesa daqui? Fíxense, fotos feitas para homes ausentes. Eses homes que se van xuntar a nivel de parroquia e mandar cartas para formar as súas fillas e fillos, para mellorar as condicións de vida, ese lavadoiro, fontes, pontes, etc., praza de abastos para as súas donas, para as súas irmás, etc. E era unha sociedade pobre. Estas fotos son de diferentes concellos de Galicia, e aquí teñen unha sociedade agraria que se fai a foto para dicir: mercamos esta casa e aquí vos montar unha escola con o dinheiro que nos mandaste desde América.
En América estaban os homes. Todos estos son galegos, emigrados en México, na Argentina, etc. E mandan dinheiro para construir esas escolas. Vale? En algún caso conservouse a memoria de todo isto. Esta señora María Naveiras, pois eu tive a infinita fortuna de conhecela, de abrirme ali o arcón no que tiña 200 e pico cartas dos seus irmáns que foron fundamentais, porque dous estaban en Bos Aires e un en Montevideo, para construir as dúas escolas de Ferreira en San Sadurniño. Ferreira é unha parroquia que ten unha orografía imposible, porque ten unha parte de valle e outra de montaña. Non se puñan de acordo onde construir a escola. Isto foi moi común. Ou que unha sociedade dunha parroquia se dividira, porque claro, eu se vou mandar os cartos, ou os de Bos Aires, se mandamos os cartos, home, queremos a escola perto das nosas aldeas. Pero da Habana queremos nas dúas aldeas. Oi, pois non hai tutía, non nos pomos de acordo, nada, pois dúas escolas. Ou eso nos dividimos. Neste caso fixeron dúas. Vale, unha delas é esta, a que teñen aquí, pero ademais tamén financiaron a reconstrucción do cemiterio. Vale. Esa sociedade de instrucción financian obras de certa enxundia. Vale. Asilos de ancianos, como de Caldas, por exemplo. A mecanización. Un arado de vertedeira compraba un retornado, ou xuntábanse entre dous. Pero unha trilladora non. E a trilladora era fundamental para evitar que unha tormenta se estragase a todo. Por iso, os retornados que volven con cartos e que teñen explotacións medias ou grandes adiantan o diñeiro para compraren a trilladora. Claro, que hai que predicar o exemplo. Isto é como todo. Non? Entón, as sociedades agrarias que funcionaron ben foron aquelas que conseguiron beneficios tangibles, concretos. Claro, e aí ao final tiñas que comprometer. Entón, os ricachos das aldeas, pois pensen, por exemplo, nos Couselo e no Ferro, a xeración anterior, a don Xesús Ferro Couselo, da mesma familia, poñen cartos, eles e 3 ou 4 máis de cordeiro, compran malladoras e foi unha das sociedades agrarias que mellor funcionou en todo Pontevedra e durante máis tempo. Cando chega o franquismo, convértense en hermandade sindical e siguen facendo o que les peta. Simplemente cambiaronse. Os máis de esquerda desapareceron do primeiro plano e apareceron no primeiro plano pois, a familia de Xesús Ferro, que eran de dereita liberalista. Claro, aquí temos a Fundación Blanco de Lema, precisamente cando estaban construindo, e aquí temos esta escola de Cordeiro, e os que se fotografían son os retornados de migración que controlan que o investimento realmente se faga, e por iso fan a foto. Mirad, a escola está moi fácil, e a dotación ven despois. Vale? Bueno, que falar de Betanzos, o García Naveira, que é o investimento que fixeron. E por que estos indianos, esta xente que volvía con moito diñeiro, por que gastan tantos cartos na súa veciñanza? É moi sinxero. Para facerse perdoar o éxito que tiveron. A envexa move o mundo. En termos de investigación social, chamamos de emulación ou privación relativa. Onde Pilar adiantado, a xente non emigra pola pobreza, senón porque, oi, se a lle foi ben, pois eu marcho, a ver se tamén me vai ben. O fondo é envexa. Claro, se marchaches e volves dentro de 20 anos e fracasaches, non volves. Agora, se volves con moito éxito, tens que facer perdoar. Só che perdoan que sean ricos e ademais eres generoso. Vale, entón aí, vale, construes unha casa de envexa para demostrar o éxito que tiveche, ou compras un coche, xa non son 40, 50, pero tens que gastar dinheiro por vecino. Vale, tens que convertirte nun benefactor. E así van a aceptar. Claro, aceptarte na elite. Iso é o que fai por García Naveira ou todos estes indianos, a parte da súa economía, non imos cuestionar. Pero é un cálculo estratégico, é converterse en parte da elite. Vale? Bueno, estas imaxes que teñen, isto é de Entenza xa, e os emigrados desta parroquia de Salceda acaban separándose do resto do concello, porque os outros apostaban pola loita política para eliminar os caciques locais, e eles deciden que non, que xa gastaron moitos cartos niso, entón eles queren facer un cemiterio e un edificio escolar. Vale? E optan pois, por ese modelo parroquial. E toda esa memoria consérvase no cemiterio de Salceda, mesmo na entrada, ou un edificio que logo pasou funcionou como escola ata os anos 70,
ata que se construíron os colexios, estos de Xerez. E agora é o local social dunha comunidade de Montes, unha comunidade vecinal de Montes, claro. Como darlle un futuro a todo este patrimonio? Musealizar esa memoria, convertelo en centros sociais, en centros comunitarios. Bueno, logo falamos dos cambios sociais, se queren. Foi fundamental. Non vou falar das remesas particulares, porque desto falará Dubert e Silro. Entón, únicamente me quero centrar no tema que nos ocupa. O Estado. Que pasaba co Estado español da restauración? Pois un pouco como o Estado español do prestixio, supoño con esa, non? Esa sensación de orfandade, de, pero para que diaño pagamos impostos? Bueno, o Estado liberal español foise construindo daquela maneira, con relativo fracaso ou tardanza, entre 1833 e 1931, se pomos aí a data. É un Estado que quere ser centralista, pero que non ten recursos para facelo. O sea, quere ser Francia, pero non é capaz. E é un Estado que é cada vez máis eficiente en dous aspectos fundamentais, para a desgracia da xente do común. Primeiro, no cobro de impostos, os famosos trabucos, sobre todo impostos indirectos, o IVA dos indirectos. Todos sabemos que os impostos indirectos gravan máis as clases populares. Non é o mismo que a mí me cobren un 20% de impostos en gasóleo que a de Amancio Ortega. Bueno, pero é que ademais o IVA hoxe pagamos en función do que consumimos. Eu paguei o IVA desta botella. Na época non. Os consumos facías unha derrama, había unhas comisións que iban adxudicando o que lle tocaba pagar a cada provincia, a cada concello, a cada parroquia. Nesas comisións estaban as elites locais e o cura para asegurarse de que a cousa fora legal. Claro, o problema, o cura tamén era un gran propietario, ou polo menos identificábase con que se debe. Claro, os trabucos realmente eran eso, era un arma do Estado para sacar un excedente teórico do campesiñado. E iso foi unha das medidas que provocou a ruína progresiva da poboación rural e a migración. Vale. En que máis eran eficientes o Estado liberal español da segunda metade do XIX? En sacarlle ás familias outro recurso fundamental, os fillos sin idade de traballar, para o servizo militar. Quen cumpría o servizo militar? Os fillos dos pobres, a xente do común. Os fillos dos ricos pagaban un sustituto. E logo, coa famosa lei de... non me acordo, de Ferrol, como Canalejas, coa lei de reforma militar de Canalejas, que eliminou esa desigualdade, entón, puxeron unha norma pola cal podías pagar a cota. A cota era que ti pagabas 3.000 pesetas e quedabaste na península. Bueno, e isto que importancia tiña? Pensen na guerra colonial de Cuba. O 90% das baixas de soldados españoles en Cuba non foron en combate. Os seus mambís mataron moi pouco. Os independentistas cubanos mataron e feriron a moi poucos soldados españoles. Güeller e Martínez Campos encargáronse da carnicería. Iso si, ainda se estudia hoxe nas academias militares como mestres do diseño da estrategia antiguerrilleira. Os ingleses, o que aplicaron en Malasia nos anos 50, a loita antiguerrilleira, aprenderon a, entre outros, de Güeller e de Martínez Campos, que reventaron literalmente a milleiros de soldados españoles en Cuba para controlar os territorios que tiñan do outro lado do Zanjón e todo. Claro, ir a Cuba era ou non volvías ou volvías feito un desastre. E as fotos dos soldadiños desembarcando en Santander atestiguan. Claro, o de Cuba non aprenderon el honor del ejército, el estamento, esas cousas que ainda a veces saen de ello. E entón embarcaronse na guerra do Rif, non de Marrocos, do Rif, desa región machacada, primeiro polos españois, os franceses e logo polos propios marroquís, incluso con armas químicas, bombardeando con gases tóxicos. O exército español, e logo tamén o exército marroquí de Hassan II. Ir ao Rif supuñou mesmo, que te mataban ou que ibas ter que matar xente. E iso que non facía? Os fillos da xente do común, os fillos dos ricos non. Vale? Bueno, pois ata aí era eficiente o Estado español, e paren de contar, en crear unha rede escolar en absoluto.
Cando empeza a crearse unha rede escolar? Pois nos anos 50, coa famosa lei Moyano. Pensen que entre os 30 e os 50 desamortizan os bens da Igrexa e os bens de propios. A Igrexa tiña unha función importante. Había escolas, había moitas escolas da Igrexa que educaban. Cando se desamortizan os mosteiros, conventos, etc., esas igrexas desaparecen. Claro, pero o capitalismo vai se desenvolvendo. Require unha man de obra con unha mínima formación. Ademais, hai que crear cidadáns. Hai dúas institucións no século XIX que fan nación, que crean cidadanía. O exército e a escola. O exército español, xa lle falei, e da escola, pois eran poucas e malas. Claro, de aí a nacionalización débil é un dos problemas. Mal que lle pese o nacionalismo español, o españolista, que realmente non temos o nivel de concienciación nacional española que hai en Francia. E iso que é unha razón histórica. Mal que ven é un Estado centralista fracasado. E, estaría ben, se levamos 100 anos con algo que non funciona, calquera psicólogo nos diría, se iso non funciona, proben a facer outra cousa. Bueno, vamos coas escolas. O lei Moyano créase. O sea, a estructura era, polo menos tiña que haber unha escola en cada cabeceira de concello. Pensen en Mouros, vale? Na cabeceira, aquí na serra, unha escola completa. Preferentemente de nenos. Pero polo menos completa, que funcione todo o ano de nenos. E logo nas parroquias pode haber escolas de tempada, así lle chamaban, ou incompletas, que poden ser mixtas ou separadas de nenos e nenas. Depende de que os cartos que poña o Concello para a educación. Ata 1903 os mestres pagaban os concellos. Dende 1903 o mestre, o salario paga o Ministerio de Instrucción Pública. Pero, ollo, a vivenda e a escola siguen pagando os concellos. Teñen xa un salario digno, logo, se non dá tempo, de cifras, non ti, pois, tomo 3 cousiñas máis e acabo. Poucas escolas, malas, pero que ademais non funcionan. Por que non funcionan? Pois, basicamente, porque cando van os mestres non van os alumnos. O sea, o nivel de absentismo era brutal. Isto sabémoslo pola documentación municipal. O alumnado, fundamentalmente os nenos, as nenas faltaban muitísimo máis ainda, estaban escolarizadas ata os 12 anos, pero é unha escolarización moi descontinua. Os nenos asisten máis. Bueno, todo isto, Galicia e as rexións migratorias cantábricas son as que teñen un nivel de alfabetización máis alto, pero fundamentalmente masculino. O nivel de alfabetización femenino é moi baixo. E isto ibaba moitísimo as posibilidades de vida, de desenvolver un proxecto de vida autónomo desas mulleres. Ben, que acontece con nenos? Cando non van á escola? Setembro, outubro, a época das colleitas, onde hai que axudar a facer a colleita. Logo, se o inverno van, cando chove van, ben sexa a mañá ou a tarde. E volven a non asistir, o absentismo escolar multiplícase dende febreiro marzo, a sementeira e os traballos de pastoreo. No inverno van, vale, chegou o inverno e os rapaces van á escola, pero aí non van os mestres. Claro, as escolas eran frías, os edificios eran malos, a gas os dos americanos, e as vivendas alugadas para a vivenda do mestre tamén eran inhumanas. E as protestas, as queixas dos mestres, bueno, pues relatan situacións realmente penosas. Isto é unha das razóns de que os mestres, en xeral, estuveran ao lado da xente do común. O salario dun mestre, ao final, se outras contas, permitíalle vivir, se tiña familia, máis ou menos igual de mal que o dun canteiro ou dun labrego. É verdade que cobraban un diñeiro, pero se a súa muller non traballaba, tiña que mercar todo. De aí que estes pequenos agasallos que lle deran, que tiveran certa importancia. Pero é que, ademais, vivían en vivendas iguais ou peores que os da xente do común. Estaban coa xente que educaban. É claro que os mestres perdemos, que os ximos heridos e tal. Bueno, os mestres no inverno non asisten, e isto provoca moitas protestas. Vale. A reacción das familias. Que fan as familias? Pois buscan un sistema educativo que realmente prepare aos seus fillos para emigrar. As escolas de Ferrado, un escolante, alguén que non está titulado, pero que vai educar os nosos fillos en aritmética e na lectoescritura, que o vai preparar para ir á América. Vale? Isto é o fundamental. E logo as escolas nocturnas.
é interesantísimo. Cando analizamos a documentación que remitíamos os mestres aos municipios, aos concellos, nas escolas nocturnas prácticamente só hai mozos de 17, 18 a 20 anos, e non falta. Aí asisten sempre, porque se están preparando para marchar a América. Esas eran as escolas que realmente funcionaban. Bueno, sobre a importancia da parroquia, xa lle falei da filantropía, desa falsa filantropía. Era un cálculo estratégico, era un investimento moi calculado. Tamén, algunha outra cousiña que quería comentarles, a ausencia do Estado liberal tamén, de feito, e aquí é onde acabamos en Outes, non é casualidade que no número 41, nesta entrevista tan bonita que lle fixeron a Ana María, a filla de Domingo Sendón, ela conta como a nai de Domingo Sendón procurou diñeiro para mandalo a América e que non tuvera aquí o exército español, onde iba a perder a vida ou a saúde. Claro, eu conteilles, ou, bueno, tratei de contarles a parte bonita dunha historia que tamén ten unha parte moi negativa. Se hoxe somos un país ou unha nación que ten medo de dicilo, menguante, se somos un pobo de vellos embellecido é porque levamos durante casi 200 anos mandando fora a xente máis preparada. Mozos, que non vos enganen, non ides ser a xeración mellor preparada do país. A nós xa nos dicían mesmo hai 30 anos. Os políticos vamos contando sempre iso para que os voten. Vale. Seguramente tendes que marchar, algúns de vos, ou optades por marchar. Facedes, porque cando sodes novos é cando hai que dar ese paso. Pero, olha, tampouco va a ser a primeira emigración técnica e cualificada do país. Fai 100 e pico anos, os que emigraban e as que emigraban eran as que sabían ler e escribir e dominaban a aritmética básica. E iso era a educación competencial da época. Claro, o resultado cal é? Pois o resultado é o que no número 45 o noso compañeiro Vicente Velleira sintetiza moi ben este artigo. Claro, é como a poboación da maioría dos concellos de Galicia foi decrecendo, sobre todo dentro dos anos 50. Pero, olha, os datos enganan. É verdade que ata os 40 e pico, 50, medra. Pero medra porque a natalidade era moi alta. Pero a partir de aí, xa co éxodo posterior aos 50, o envellecemento é imparable. É a morte dun país, somos un país de vellos, ou non tanto, e Silvio Gubert, o sábado, vai nos argumentar que non, que no século XVIII xa éramos un país de vellos. E entón, ímolo deixar aquí, porque o que nos vai contar Rocío é moito máis interesante que estas generalidades. Moitas gracias por súa paciencia. A este último acto de estas jornadas que llevamos facendo en Outes desde o pasado mércoles. Jornadas que dedicamos á emigración galega xiraron en torno este acto principal, que é a charla que vai partir Ramón Blanco sobre o poeta emigrado na Argentina Domingo Sendón. A Ramón Blanco se fixe un proceso de presentalo pasado mércoles, cando veu falar ali ao Instituto Poetañón sobre o insigne Poetañón como emigrante. Recordo, ou para os que non estuveron aquel día, que Ramón Blanco é natural de Outes, de Parroquia de Cando, é profesor de Lingua e Literatura Galega. Tive o placer de traballar con ele o ano pasado no Instituto Brasil do Mar, onde ele ainda sigue a día de hoxe. Ademais de profesor,
é tamén escritor. É un poeta xa con renombre en Galicia, xa ganou o premio de Poetañón na primeira edición, e máis o Lorenzo Baleirón fai un par de anos. Ten xa publicado libros de poesía, un sobre Piñón en colaboración con Santi Nieto de Pisa Pedro, e logo unha biografía que editou Galaxia, unha biografía do Poetañón, con ocasión do bicentenario do poeta, no 2012. O seu cargo correu tamén a edición deste outro libro que presentamos hoxe, de Outes a Santiago, a autoría deste escritor de Outes, do que nos vai falar xa para non alargar máis este sobre. Se pode falar de pé, casi prefiro. Escoitanme de pé, se falo de pé. Escoitan moi atrás, sí? Sí. Vale, porque prefiro ir falando sobre o destrado para non... Así ben, non? Vou empezar con... Bueno, antes de nada, evidentemente, gracias polo convite. Sinto que estou na miña casa, porque este congreso, en moi boa parte, pois é organizado por xente de Terra de Outes, tamén coa axuda de Raúl, evidentemente, que tamén é socio noso. Entón, igual te con un pouco de informal, ou mellor, debía ter un pouco máis de consideración cara a Juan Mariño, cara a Raúl e os demais compañeros e compañeras de Terra de Outes, porque me invitan a falar aquí. Tamén quería saudar que despois van a ver a filla de Domingo Sendón, Ana María, tamén a súa prima Amanda, que tamén me axudou moito con este libro, Vicente tamén, que me axudou como gran despois nas fotos, e tamén agradecer a presencia dunha amiga tamén de Ana María, que é Alicia, que incluso ven desde o outro lado do mar para escoitarnos tamén. Vou comenzar lendo un pequeno texto de Castelao, que está no sempre en Galiza, para introducir a figura de Sendón. Algúns galegos de boa fe coidan que o cultivo do noso idioma é unha impedimenta de traballo na emigración, mas eu quero invitaros a meditar. Pensades que a nosa terra pode seguir sendo un criadeiro de carne humana para enviar ás Américas en paquetes teutóns? Porque o noso deber está en asegurar o dereito ao traballo remunerado, para que ningún irmán noso emigre por necesidade. Pensades que os galegos poden seguir andando polo mundo a ofreceren indiñamente a mercancía dos seus lombos e dos seus brazos? Porque o noso deber está en armar ao pobo dunha instrucción primaria, profesional e técnica, que lle permita ser digno en todas partes, e en todas partes atopar as ventaxas que se lle ofrecen a un inglés, a un alemán, etc. Ou é que na emigración resulta superior un castelán a un galego por falar unha lingua máis extensa? A superioridade non está no idioma que se fala, está no que se sabe, no que se di e no que se fai. Penso que isto resume ben a vida de Sendón, non? Podemos ver destes 15 minutos ou 20 minutos que teño para falar dela desde a presentación, tamén para non pisar o que podemos falar despois eu máis Ana María. Ben, Sendón naceu, como verán despois no libro, pois aí fixen no libro unha pequena biografía, non? Moi básica. Naceu neste rueiro, este é o rueiro onde nacín, que recordan os seus versos en Outes, cerquiña da igrexa, aquí a man dereita, tal como está a imaxe, estaría a igrexa de Outes, e a man esquerda, vendo a imaxe, estaría o noso local social de Terra de Outes na mesma aldea, non? E, segundo me dixo Vicente Abelleira, que esta foto dele, por certo, onde está este jalpón, este garaxe, máis ou menos estaría a primitiva casa natal que hoxe en día non existiría. Naceu no 97, bueno, foi un poeta dunha vida moi lonxeva, como saben, morreu no 94, non? Pero xa falaremos diso. Ata os 11 anos tivo instrucción básica, foi a escola dun tal Pineireiro, de Brión, foi a súa formación da súa vida, non? Despois en Argentina, o contacto cos emigrantes e cos asociados de Outes, pois vai non levar a ter unha cultura superior, pero este é a súa escola realmente, non? E ademais da Universidade da Vida, como se di habitualmente. Hai unha guerra, como saben, que as guerras africanas son varias, non? Xa na época da Ñón había guerras con África, porque as guerras africanas veñen desde o ano 59 do século XIX, se non me equivoco. Pero a do Rif, que concretamente esta serie de ofensivas que hai entre España, Francia e as montañas de Marrocos do Rif,
o famoso Ave de Crin, seguramente lle soa, pois van do ano 11 ao 27. No ano 13 ten 16 anos, o que fai é, para non ser chamado a quintas, para non ser chamado a guerra, a filas, pois marcha a Buenos Aires, se marca a Buenos Aires, como moitos emigrantes, o que vai facer é que en decembro do 13, marcha a Buenos Aires e, como ben saben, as viaxes daquela non eran as de hoxendía, chegará no 14 de xaneiro. O día 2 de xaneiro do ano 14 está en Buenos Aires. Esta foto non é onde chega, este é a Avenida Mayo, pero no ano 1909, non é exactamente do 13, pero bueno, que vexan un poquinho como era a Buenos Aires a que chegou. Tamén no libro, que se non recordo mal, falo disto, de como, curiosamente, Manuel Antonio, o poeta de Rianxo, tamén lle fai versos a Avenida Mayo, de Buenos Aires. Seguramente se non tamén andaría por ali. Ademais, bueno, sempre dixo aos meus alumnos que unha avenida de Buenos Aires, bueno, minto, dixolle sempre, cando falamos das cidades galegas, que a maior cidade, que é Vigo, é unha mera avenida de Buenos Aires. Non sempre lles dixo aos meus alumnos para que se den conta do que é ter 1 millón de descendentes de galegos fora de Galicia. Ben, pois aquí chega no ano 14, ele vai se instalar nun barrio que se chama Parque Patricio, e máis tarde vai chegar xa a San Telmo, que é o que fai famoso a súa vida, tamén o seu libro, evidentemente, non? Ele vai desempeñar os labores típicos dun emigrante, como se dixo outro día na primeira das xornadas, cando falaba a profesora Pilar Cajiao, que os galegos eran destinados pois ás tarefas no sector terciario, diríamos, desta urbe en continua expansión que é Buenos Aires. Nesta época Buenos Aires ten aproximadamente 1,5 millón de habitantes, 20 ou 30 anos despois xa ronda os 5 millóns, máis ou menos, se non me equivoco no dato. Entón, bueno, evidentemente, o aluvión da cidade como motor da emigración, vai continuamente atraer xente que busca traballo no emprego doméstico, pero tamén na hostelería, como é o caso de Domingo Sendón Rodríguez. Domingo Sendón Rodríguez vai traballar primeiro lavando platos, despois de camareiro, vai ter incluso negocios de hostelería, e alrededor destes negocios vai ser desenvolvendo tamén a súa vida en Buenos Aires. Vai regresar no 25 a Outes, porque xa ten 28 anos, está libre xa do perigo de ser chamado a filas, xa está a súa quinta libre de ir á guerra, e volve para Galicia. Vai casar con Josefa Vieites Álvarez, que é unha moza de San Orente, que tiña antecedentes na zona de San Corme de antes, se non me equivoco. E o ano 29, o 13 de outubro, esta primeira muller vai falecer, vai morrer, xa perderan un fillo, e 15 días despois de morrer esta muller, tamén morre a filla que nacera no parto, que 15 días despois. Entón, Sendón, claro, unha depresión, como imaginan, considerable, o que fai é que non quere estar máis aquí e no ano 30 volve a Buenos Aires. Neses 5 anos, pois, varias desgracias na súa vida. Entón, ele tamén recordará isto en algún dos seus poemas. No ano 30 vai estar xa por San Telmo, outra vez. Aquí teño unha imaxe que é o Café do Rego, que lle dá nome á praza, se non me equivoco, chamase para Praza do Rego, pelo café. É un café moi famoso de San Telmo, tal vez moi famoso, porque, como saben, en Buenos Aires tamén vai ser unha cidade cosmopolita, pero tamén intelectual, onde vai haber varios escritores importantes, como o meu aliado Jorge Luis Borges, por exemplo, pero tamén galegos exiliados e españoles exiliados, que van a facer esta cidade un viveiro tamén de artistas e de creadores. No ano volve entón a Buenos Aires, e aquí vai coñecer a segunda muller, que é María Consuelo Linde Fernández, que é a nai de Ana María, unha rapaza asturiana de Cangas de Narcea, nacida no ano 1906, coa que inicia unha relación sentimental no ano 36, justo ano da Guerra Civil Española. Conócense tamén nun local de hostelería, creo que era un bar dunha prima de María Consuelo. Entón aí van ser facer mozos, e no ano 45 van casar. Estas fotos pasou unha Amanda Camaño, son, se non me equivoco, respectivamente do ano 49 e 48, o revés, non recordo moi ben agora. Son despois da boda xa, non moito despois, pero bueno, esta é unha foto de Sendón, e esta é a foto da súa segunda esposa, a Ana María.
Tras a boda van deixar San Telmo e van vivir 3 anos nun barrio que se chama Norte Recoleta, de Buenos Aires, e xa despois asentaránse no barrio de Montserrat definitivamente. Viviron en varias casas, e este é un percorrido vital pola cidade de Buenos Aires. Unha cousa importante, como saben, na vida de Sendón é a pertenza á Sociedade de Unión Residentes de Outros en Buenos Aires. Pero antes disto quero facer un pequeno antecedente das sociedades de migrantes, explicar un pouquinho, medio minuto. Teño aquí a foto do Centro Gallego de Buenos Aires, moi conocido, actualmente ferido de morte, non? Dime aquí a Ana María por sinais que está caput xa. Neste centro, como saben, non é só un lugar de cultura, que para nós o é, desde logo, non, pos galegos, pero tamén é, a efectos prácticos para os migrantes, un lugar de acollida, de saúde, non? Incluso a veces de beneficiencia. O propio Sendón falece aquí, se non me equivoco, neste hospital do Centro Gallego, non? Santos anos 90, como saben. E, bueno, pois é un labor non só cultural, senón tamén un labor máis práctico, non? Máis da asistencia incluso sanitaria, que deixa bastante tocado os galegos, supoño, en Buenos Aires. Aquí teñen un estandarte, estes son dúas imaxes, aquí teñen un artigo de Domingo Campos, que tamén está aquí no público, que son o estandarte da Unión Residentes de Outes, pero creo que é un estandarte bastante actual, non? Se non me equivoco. Esta é unha revista que é un pouquiño paradigma tamén das asociacións de migrantes da comarca, non? Porque non sei se len aí, porque me lean, pero pon Montelouro, e abaixo pon ano 54, e depois pon os lugares da zona, non? É dicir, pon Muradar, Carnota, Mazaricos e Outes. Pero nós, como saben, temos especificamente unha asociación de Unión Residentes de Outros en Buenos Aires, que editaban estes boletins que teñen por aí polas marxes, son de varios anos, que os metín no libro nos apéndices, e aquí é onde vai publicar, chamolle Curoba, porque é como lle chamaban eles na página web, cando funcionaba, que sería Asociación Civil Unión Residentes de Outes en Buenos Aires. Aquí vai publicar Sendón os poemas que publica, a maioría, por menos o conozo, e tamén incluso algún artigo, como este que fixo cando foi o centenario da morte de Añón, non? Que vai acompañado na revista cun poema de Sendón que tamén está no libro. Tamén está o propio artigo, se non me equivoco, no libro. Ben, a Asociación de Residentes de Outes en Buenos Aires, a parte do elemento cultural, asociativo, pois ten a súa vida social, non? En estas fotos poden ver, aquí está Sendón, o libro marqueino cunha flecha para facilitar a localización, porque tampouco me acordo de quen eran todos os compañeros, son directivos da sociedade. Nunha xunta, nos boletíns aparecían como directivos da sociedade, eu non sabía identificar, os Ana María, o mellor. Algunos sí, outros non. Eu non sei, claro, entón, para non arriscarme, pois, como realmente me interesaba a imaxe do mismo Sendón, pois é este de aquí, non? E aquí tamén está él, nun banquete, na Asociación de Unión de Residentes. Non me acordo, este é Pedro García? Non. Non? Eu non vexo. O Rulo? Non. Tengo que ver de cerca, perdón. Está no libro tamén a foto, A ver, te acuerdas da página, non? O que pasa que non lle puxen pé de foto identificativo que tampouco me quería arriscar. Está na página 203. Aquí está. 203. Esta foto publicouse na Terra de Outes. Este es... Eu non recordo se na Terra de Outes estaba identificado. Igual foi fallo meu. El primero es... Este no es Tuña. ¿No? Sí, porque estou me acordando de repente que un era familiar de Xastre, verdad, Xastre? El E quitaronse otro... identificado, verdad? No artigo que El otro es Vázquez. Vázquez. Sí. El otro es Evaristo Suárez. Foi fallo meu polas presas, Evaristo Suárez, que no sé de dónde era, pero bueno, es de por acá, pero no sé de qué casa, no te acuerdo. No sería de Lantaró. No, Suárez de Lantaró era el Domingo Suárez. Este es Evaristo. Vale, pois no Domingo sé. Sendón vai intervir tamén na vida social da sociedade, como lle chamaba el, máis o seu amigo Pedro García o Rulo, non? Tamén un compañero daqui de Outes. Sí, pero acá no está Rulo. Moi amigo dele. E ambos publicaban os seus textos na revista da asociación. E tamén lle chamo, en plan irónico, obra social, non? Como os dos bancos, que tamén fixeron obra social no sentido de que foron os promotores esta Unión de Residentes de Outes en Buenos Aires, por exemplo, das escolas graduadas na Vascués, non? De rock, tamén desaparecidas como o Centro Gallego de Buenos Aires,
Estas son fotos que extraen das revistas, se non me equivoco, do ano 53 ou por aí, que refires ao ano 51 cando se fixeron estas xestións, non? Que, como saben, bueno, pois, como interveu nelas o gobernador daquela, que era o embaixador, perdón, que era Nina Vascués, pois acabaron dedicando o nome da escola. Mingo Chugamos tamén ten un artigo moi interesante sobre o tema, non? De quen era realmente este peixe que era Nina Vascués, non? Pero, bueno, isto non vou entrar nisso, eso non me daría tempo. Vou seguir. Vale, aquí unha parte que quería tamén determe un pouquinho. Esta foto do Domingo Sendón non é o noso Domingo Sendón. Este é un primo dele, vale? E hai uns anos, bueno, pois a raíz de Far con Ana María, con Amanda, con Óscar Sendón, con Óscar San García, etc. E, sobre todo, vencer a preguiza, abrir un boletín a de cabo a rabo e descubrir esta foto con un necrolóxico ao lado deste home que morre nos anos 61, se non me equivoco, por aí, e dicen, coño, pero non pode ser Sendón Rodríguez. Entón, dixen, aquí pasa algo. E por iso fixera 3 artigos consecutivos que lle chamei Apoloxía de... non me acordo, bueno, Apoloxía de Añón polo home duplicado, algo así, non? Chamei. Entón aí intentaba desvelar por que había esta coincidencia onomástica entre Domingo Sendón e Domingo Sendón. Este Domingo Sendón non sei que máis, pero outro Domingo Sendón Rodríguez. Domingo Sendón Rodríguez, segundo me dixo Ana María, trataba de primo. Sí, trataba, pero que era, non sei, mejor non averiguar. Era de Brión, excusa de luz. Era de Brión, e foi presidente tamén está no libro, foi presidente da asociación nos anos, unha década máis ou menos, dos 50, 60, por aí. E, bueno, é o artífice deste libro, non? Que sempre se di que Domingo Sendón Rodríguez foi o que fixo este libro de Fred Español, na Argentina, copiando o que fixera Martínez Salazar na Coruña no século XIX, e non é así. Realmente o libro foi, porque Sendón era moi noviño daquela tamén, ademais, era un chavaliño. Foi coordinado a edición por ese señor, non poder, chamemos para entendernos, non? Que tamén sería seguramente un dos que estuvo detrás da creación da placa que está na casa natal de Añón, no ano 24, que, como saben, trouxe no 25 Domingo Sendón, cando veu, se recordan a primeira vez que deu a Outes, non? A Galicia. Traía esa placa, Domingo Sendón Rodríguez. Entón, esa placa estivo 10 anos na casa da Taño Orens, en Rom, Eugenia Taño Orens, que era outro colaborador desta asociación, tamén unha persoa destacada en Outes, e durante 10 anos non se pudo colocar. Ao final, en plena república, sí que se pode colocar a placa, e faise esta homenaxe, que tamén estes días vi unha foto, que é unha foto que tamén escribeu Joan Mariño un artigo sobre ela, explicando os pormenores do contexto desta foto, que é unha foto da Casa de Añón, que escoge esa placa, hai un acto multitudinario, incluso hai despois unha comida na que se fai unha especie de exaltación republicana e galeguista na casa dun médico daqui de Outes, etc. Ben, o noso Sendón tamén non significa isto que non lle dedicase homenaxes a Añón. De feito, o gran artífice das homenaxes a Añón Outes foi Sendón Rodríguez. Ademais do monumento, que se inaugura no 66, de cambio desta foto, unha foto de Otero, que foi fotógrafo de Carmino Ordóñez, por exemplo, un fotógrafo de aquí de Muros, do Freixo, vale, pero creo que vivía en Muros, non? Aquí esta foto, outro día cometí un lapsus, dixen que era do 68, non pode ser, porque ten a placa do 68, pero que seguramente trouxe o Sendón no ano 70 ou 72, que é a segunda e última viaxe que fai a Galicia. Esta é unha viaxe temporal, son uns días ou meses, non sei, foi un verán. Ana María dime no ano 70, a min consta no 72 máis ben. No, 72 no puede ser. Tivéramos esa... Eu puse no libro as datas, por si acaso. No, 72 no puede ser porque yo en el 72 había terminado la universidad y ya no trabajaba en escuelas, no sé cómo les dicen aquí, en escuelas primarias. Sí, primarias. Y cuando él vino yo estaba, me acuerdo perfectamente que estaba haciendo una suplencia en una escuela primaria. Eu no libro puse as dúas datas. Mejor. 72 e dixen a filla afirma no 70. Sí. Yo no había terminado la carrera todavía. Estaba habitualmente a poñer as datas como, non é dicir, entre 70 e 72, como as dúas tivo que ser. Mejor. Claro, é máis probable que fora mellor que distir de 70, porque é máis próximo no tempo, non? Un dato moi concreto. En todo caso, esta foto tamén farei dela outro día, é a foto famosa na que o alcalde intenta botar da escena ao señor que está aquí na esquina, que é Mauriz, non? Que
que era tamén ter un momento de protagonismo como represaliado que fora na Guerra Civil. E abaixo están as dúas placas. Está a placa de 68, que está no monumento, e está a placa posterior que tamén mandou, ou tivo moito que ver nela, Sendón, pero que xa non traería el, porque é do ano 78 e non consta que le viñese a Galicia despois desa data. Son as dúas placas no monumento, vale? Que están na... Está unha aquí arriba e outra está agora máis na base. Puede haber sido uno. No sé. Ben, no ano 2009, falábamos antes na entrada, o 28 de maio, se non me equivoco, 2009, tamén en maio, foi a celebración desta homenaxe que se lle fixo aquí neste mesmo estrado, non? A Sendón, que tamén foi cando conocime a Ana María. Bueno, quería tamén aquí, non sei se está na sala, Domingo Barreiro, foi un gran artífice tamén dese día, non? Porque foi despois do año que se ocuparon de coordinar este premio nesa entrega. Un dos homenaxeados era Domingo Sendón, non? Un póstumo. Recordo que Domingo Barreiro, ademais de preocuparse desta biografía, que fixo sobre todo conversando con Ana María, é a fonte principal do que é o meu traballo, tamén fixera este librillo de poemas musicados, ainda que está con pseudónimos, non? Medio anónimo, pero tamén está detrás dela, está a súa man detrás desta publicación tamén de 6 partituras de Añón e de Sendón. Ben, xa estou acabando. Agora quería, volver a recordar a Ana María e a Amanda, que me axudaron moito no libro, non? Aquí está a última foto a verdadeira foto do poeta, que é xa na boda da Ana María, a do Regasou. E aquí hai unha foto de Amanda con Ana María nunha visita a Cando, a sentirse de Cando, que é el Badro de Cando. Entón, bueno, pues, agora fiando isto, entre a Amanda e Ana María, o que teño contarles é que tamén no libro me tinha unha imaxe da receta que me pasou a Amanda, non? Que usei só unha mínima parte, porque había moitas cousas que tampouco sabía como publicar, que é as cartas que hai a Amanda, non? De Domingo Sendón. Na súa vellez xa, pois, retoma o contacto coa sobrinha Amanda e vai escribindo cartas desde os anos 80 ata a súa morte, e nelas incluso lle manda poemas, como se di nunha destas cartas. E tanto é así que a veces hai algún mecanoscrito, que tamén están no libro reproducidos, no medio das cartas, como por exemplo este escrito que Sendón fai con motivo do poema que lle publicaran, a entrevista que lle fixera a San García, tamén socio de Terralloutes, para a revista Barbanza. Este é o momento, ano 88-89, que Sendón empeza a ter un pouco de reconocemento ou coñecemento máis ben en Galicia, non? Porque cando, ademais do artigo de Barbanza, que casi ninguén se lle ven a Sendón aquí, pois tamén sai no 89 algúns poemas del na revista Escarabello, que tamén estaba San García, supoño que detrás desta iniciativa de publicar estes poemas de Sendón. E, bueno, pois, vai vindo forma pouco a pouco a idea de publicar este libro, que publica xa no final da súa vida, con 96 anos casi, non? No ano 93, ele morre daría pouco, morre o 12 de novembro do 94, e xusto en maio, como tamén actualmente en maio do 93, Ana María consigue levar a fin pois a edición deste libro, porque ela ocupouse da cuestión máis técnica. Puido ver, como ela conta no prólogo, moi fermosamente escrito, por certo, pudo ver como o seu pai pois estaba moi emocionado e pasou eses últimos meses da súa vida moi contento de ter un libro, non? No que por fin recolle a obra dunha vida, non? Que realmente é o que importa, máis que o que estou contando, pois que lean os seus versos para ver todo o que hai aí, non? Depois falaremos ver na presentación. Ven que a portada está feita coa igrexa de Outes e a igrexa de San Telmo, non? Desta unión, bueno, capa celeste, pero xa falaremos disso. Aquí están as iglesias outra vez, saca de aí. Eu me deixei a poucos por aí sin contar, pero despois na presentación, pois, xa falaremos máis por o mío, se me quedou no tiro. Sí. Se queren xa presentamos o libro e xa facemos todo xunto para poder marchar antes. Sí. Creo que ¿Yo? reclamo. ¿Qué quieres que haga? Sí, Vamos a sentarnos aí. Yo vine de
De vacaciones. de vacaciones. Pues ahora, Cualquier excusa es buena y esta es maravillosa para venir. llévatelo por las Autes. dudas que tengas. Porque así hablamos un poco del libro, ¿sabes? Bueno, espera. Yo tengo frío, no me voy a sacar. Dame los anteojos porque si no, no veo te ni. saques nada. ¿Eh? No te Ni saques que- nada. Estaba En el programa en mis planes no estaba. Nada, yo, si quieres, simplemente empieza a hablar un poquito y después intervienes tú y puedes recordar, por ahí de todo, simplemente el libro, si quieres. Sí. Pensé que no sabías. No, no sabía nada. Está en el mismo. ¿Eh? Ah, no sé. Sí que sabes. Como que las cosas. No, léelo. Vou empezar lendo o prólogo do libro. Que fixo en castelán e o traduciño galego era, dixo que prefería, dixo, te contei, non? Se quería, ou dixo, bueno, non me acordo, verdad? Se, como foi a historia, ela dixo que daba moito mellor en galego, entón por iso vai o prólogo en galego. Todo leo, pero no escribo. Era mi profesor de Buenos Aires de gallego, me mata, pero no. No, é moi bonito todo. Vou ler entón o prólogo da Ana María, só é un folio pouco, e despois a falo un pouco do libro, a miña parte, e despois se ela quere dicir os meus planos, pois tamén pecha de lavar. Revisando os meus recordos, mesmo os máis afastados, sempre vexo a meu pai lendo, escribindo ou reunido cos seus paisanos de Outes. Non coñecía o ocio. Dedicaba o seu tempo libre á súa familia, aos seus amigos e aos seus libros e papéis. Cando a inspiración o asaltaba, sempre encontraba un pequeno caderno ou un anaco de papel no que anotaba con presa as imaxes que despois podía incluir no que escribía, xa fose algo no momento ou que resoaba na súa memoria referido á súa terra ou aos primeiros tempos de inmigrante vivido no barrio de San Telmo. Nesta cidade de Buenos Aires que o acolleu aos 16 anos. Moitas das súas poesías, pequenos fragmentos da súa vida e da súa sensibilidade, foron publicados na revista da Asociación Unión Residentes de Outes en Buenos Aires, institución que amaba e que lle dedicou gran parte do seu tempo. Ese que lle roubaba o seu descanso, porque esa institución era o nexo cos amigos outenses que aquí vivían, que morrían, e tamén cos que quedaran no terruño e que os de aquí sentían que podían e debían axudar de algún xeito. Escribir era a súa paixón, o seu refuxio, a súa defensa fronte ás adversidades, moitas, por certo, polas que debeu atravesar na súa longa vida. Por iso, cando xa a enfermidade e a vellez facían prever que a fin estaba próxima, eu sentín que tiña que facer todo o que estivese ao meu alcance para cumprir o seu derradeiro soño, ese que cariñara durante anos e que meu pai sempre vivira como unha quimera, publicar o seu libro. Sentín que de algún xeito era posible así lograr un pedacito de inmortalidade. Non me podía resignar a que as súas palabras morresen con ele. Así foi como en maio de 1993, exactamente un ano e medio antes da súa morte, un pequeno libriño coa tapa da cor azul, da cor celeste de ilusión, viu a luz en Buenos Aires. Nunca esquecerei a súa expresión nese intre. Os ollos de meu pai dicíano todo, asombro, orgullo, dita e unha emoción infinita que o acompañou desde entón e que alegrou os seus últimos días. Non esperaba outra cousa da vida. Os exemplares, seguindo as súas directivas, foron repartidos entre amigos e familiares nas dúas beiras do Atlántico, e tamén doados a institucións que o viran traballar durante 80 anos. O obxectivo cumprírase. As súas palabras xa non morrerían, non se perderían no tempo. O seu amor pola terra que o vira nacer e por este Buenos Aires que o vira medrar e tamén o seu sentimento perenne de nostalgia, característico dos inmigrantes, veríanse multiplicados. Os seus lectores non só poderían coñecer nos seus sentires máis íntimos, senón que tamén poderían compartir ese amor e esa nostalgia nun entramado que sonaría para sempre. Ana María Sendón. É moi bonito todo, como ven, non? Bueno, xa, sin máis, non chocamos máis a pelota, cando entrevistei para a Terra de Outes, tamén me dicía, que che vou escribir como agora, non? Que che vou escribir eu, que vou facer eu, que non sei escribir, que non podo contar nada. Mandoume 3 folios ou 4 folios, supostamente cos seus recordos de seu pai, que eu tiña que convertir nunha entrevista. E ao final dixen, jova, pero aquí está a entrevista xa escrita. Entón o que fixen foi
buscar onde meter unha pregunta, directamente foi as palabras casi non as toquei. Entón, non entendes a prevención que tens de non querer publicar, non querer falar. Yo no soy escritora y mucho menos escritora literaria, en todo caso, alguna cosa escribo, pero no literaria, perdón. Nada. Ben, pois eu, se non che importa, pois quería empezar falando un poquinho de como fixemos a nosa edición, pois en as portadas. A esquerda está a edición que fixo Ana María e a dereita está a que fixen eu. En realidad no la hice yo, la otra. La hizo mi padre. Yo lo que hice fue por ahí criticar. Mi papel en lo que él escribía era muy crítico, realmente. Ahora no lo pienso, pero fue lo que hice. Pero as cuestións técnicas ocupaste ti delas, non? Las cuestiones técnicas sí, pero lo de las fotos fue una idea de él, el color también, porque era una manera de unir la bandera argentina con la bandera de Galicia. Por eso es él. Eu fui tamén fiel, como ven, a ese espírito da portada do libro, non? Entón, diseñei na imprenta que me meteran. Son fotos distintas, non son as mesmas fotos. A foto da esquerda da nosa portada pois é de Óscar Sendón e Juan Silva, cando fixeron aquele documental sobre Añón. E a da dereita está quitada da Wikipedia directamente, non? Si ten autoría, pero está quitada de internet. E tamén está ese pequeno guiño da bandeira azul, non? De Galicia e de Argentina. Claro. Despois, ela fixo como ben o prólogo do libro, que lle pedín, e eu ocupeime dun pequeno estudo biográfico e tamén unha pequena, máis que un estudo dos poemas, unhas pinceladas impresionistas do que era para min a lectura dese libro, non? De Sendón. Como temas, pois destacaría, como diría no prólogo tamén, a nostalgia do emigrante. Moitos poemas falan da súa autobiografía, da súa infancia, da paisaxe natal de Outes, pero tamén da Porteña de Buenos Aires. Cando fala de Buenos Aires, Sendón, sobre todo fai en castelán, é moi sentencioso, moi dado como consellos casi filosóficos para seguir na vida. E cando fala de Outes é máis interesa moito de resaltar as supersticións, costumes case como un etnógrafo, non? Fala das romerías, incluso fala de vestigios arqueolóxicos nos montes da contorna. Vese que é un gran coñecedor da historia de Outes, vese que é unha persoa que se preocupou por cultivarse, non? Por ter unha cultura. Despois eu cando ordenei o libro tamén quise meter uns apéndices que sobre todo nos axudou, como dixen antes, Amanda, co seu impresionante arquivo. E tamén, con respecto á edición do libro, pois o que fixen, non me parecía correcto facer unha edición demasiado académica, fixen unha edición divulgativa. Entón, apenas toquei os textos en castelán, porque é un castelán moi correcto, simplemente me limitei a cambiar a mellor mayúsculas, que ele non acentuaba as palabras en mayúscula, os títulos en mayúscula, correxín iso, porque está tamén aprobado pola Academia Española, non? De outra forma. E tamén mellorei unha cousa de puntuación, pero cousas moi leves que eu vin que era necesario intervir na puntuación, se non o fixen. E no caso do galego sí que fixen máis cambios, non? Tampouco fixen unha edición crítica, ni moito menos, pero, claro, había un problema coa parte dos acentos e da puntuación, con como separaba as palabras, non? Porque o galego de Sendón é un galego popular, enservizante, ele non ten, evidentemente, estudios en galego, e ademais, toda a vida como estuvo en Buenos Aires, como ben di, pois non é normal, non? Entón, intentei corregir iso, de como separaban unhas palabras, unhas veces unías, que les separaba, intentei intervir. E tamén desfixen contraccións, en moitos casos, e suprimín, cando puiden, os apóstrofos. Despois, en algún caso que hai variantes do que el escribe, e que eu interpreto que é unha lectura que leva a erro, non? Que nos faría errar a lectura, poño a pé de páxina, cando eu intervino ese verso, poño a pé de páxina o verso original de Sendón, pois alguén quere molestarse en mirar se fixe unha lectura correcta ou incorrecta. E nada, simplemente quería, para acabar a miña parte, depois se la quere falar, quería agradecer a xente que me axudou no libro, despois de 20 anos que levo investigando a vida de Sendón, cando de Añón, porque foi, para min, estiveron, como se di, imbricados un co outro, non? Empecé con Añón, a estudar Añón no 97, no 98, e Sendón no 99, aí xusto 20 anos, e aí xusto 10 anos conocín tamén a Ana María Sendón, no 2009, como dixemos antes, que foi para min unha amiga que tiña sempre no outro lado do Atlántico,
Vémonos moi pouco, evidentemente, ainda que ven cada 2 anos, pero axudoume moito por correo electrónico, uns correos preciosos, sempre moi correctos, moi ben escritos, e moi cariñosos, non, tamén. Todos os datos que me foi dando estes anos, pois, servironme para conseguir editar este libro, que para mí tamén é un orgullo facer esta homenaxe a un veciño de Outes, non? Tamén quería recordar a Amanda Camaño, porque me axudou tamén como dixen, co seu arquivo. Incluso me levou un día así espontaneamente ao cemiterio de Outes a ver a tumba da primeira muller de Sendón. Estivemos ali. Tamén a recordarme de Óscar Sendón, que citei antes, autor da foto da igrexa, que me puso na pista deste outro Domingo Sendón. E tamén a Xoan García, non? Por os documentos que me aportou no seu momento, da revista Barbanza, da Escarabello, etc., sobre Sendón tamén. Tamén a Domingo Barreiro, que non o vexo aquí, pois no seu momento doume con toda a súa humildade e economía todo o material que tiña tamén sobre Sendón puso moi dispor, non? E despois a Terra de Outes, evidentemente, xa dixen a Xoan García, pero lóxicamente Xoan Mariño, porque quen xestionou que se publicase este libro, a mí Mucho Campos tamén, que nos ajudou con algún comentario, con algunha foto que ten aí na lámina, e a Vicente Abelleira, que tamén quixo que este libro saíse adiante, e seguramente se non fose por Vicente, que ademais me deu unha foto, pois non sairía o libro, non? Porque eu estaba con outras cousas. E, bueno, toda a directiva da Terra de Outes, non? A Lidia, a Xastre, que o Xastre está ali atrás, todos os membros da Terra de Outes, que son un apoio para mí sempre moi forte. E a miña parte vou acabar con esta outra imaxe, que é unha foto antiga da placa primeira, non? Que se puso no monumento, que leva os versos de Sendón, coa regional liga polo mundo en Sira pedía xusticia pensando en Galicia. Son versos, se non me equivoco, que están adaptados do poema Añón, consagrado polo Parnaso, que publicou escribeu no 66, con motivo das letras, e imagino que para a placa, pois, ou ben ele, ou ben quen fundiu a placa, quen se encargou de facer a placa, quixeron poñer aí, non? Sen sinatura de Sendón, pero son versos de Sendón. Quería nada máis dicir que estes versos poderían ser aplicados tamén ao Domingo Sendón. E nada, se ti queres comentar algo máis do libro, das palabras que queres decirnos. El libro nada, que fue una alegría, este nacimiento nuevo, enriquecido por supuesto con todo tu trabajo y con todo lo que hiciste, agradecerte. Para mí fue un placer colaborar desde donde pude y estar aquí hoy también. Y bueno, creo que él estaría muy contento con todo. Así como estuvo contento con el primero pequeñito que salió allí, ahora está muy enriquecido por lo poco que vi, solamente con las fotos y con lo que tú hablaste, evidentemente está muy bueno. Así que gracias por estar aquí, gracias por haber trabajado tanto. Me consta que fue mucho tiempo y en circunstancias tuyas especiales. En una mano el libro, en el otro una mamadera o algo así, ¿no? Bien. Y bueno, sigan adelante y que no se pierda todo esto. Y yo voy a poner mi gotita de veneno. Esa placa es una lástima que no se vea en otro lado. Esta placa. Sí. Que no se vea en un lugar mejor, ¿no? Sí, porque ademais a outra placa esta placa, que hace cualquier ejercicio. claro, actualmente está así. Sí. Claro, Sí. actualmente está así. Sí. Bueno, no pierdan la cultura en Outes. Intentamos, non? Nós, claro, tamén se decía decir o máis importante, que Ana María tamén, claro, se non é por ela non editaba Morir, porque ela, como herdeira que é do seu pai, evidentemente segue sendo a propietaria dos poemas e non nos puso ningún impedimento para En reeditar. absoluto, todo lo contrario. Nos agradecemos tamén, desde logo, esa generosidade, non? Que para nós, como asociación cultural, cívico-cultural que somos tamén, pois entre os nosos plans tamén está facemos todo como se di por amor á arte, evidentemente, e agradecemos que a nos somos correspondidos esta forma, tanto por ti como por Amanda e por toda a xente que citei. E pola miña parte tamén, máis nada, moitas gracias.
agradecer que estéis aquí, ademais dende Buenos Aires para estar con nós, non? Esperamos este momento de construcción de astros, como diría sen non, entre a presenza de Ana María e a presenza do libro de seu pai. Moitas gracias.